Ben, boa tarde a todos. Sen seguir acumulando máis atrasos, imos comezar coa sesión da tarde. Supoño que ainda se incorporará alguén máis que estea perdido ainda polos corredores despois dos obradoiros, pero imos comezando xa, non? Empezamos coa parte conmemorativa do 20 aniversario dos encontros, non? Que, como decimos, bueno, aí na miña presentación, é o cuarto de século, dende 1993 a 2018, e 20 encontros para a normalización lingüística. 317 relatorios, digamos. Poño aí persoas, os relatorios. 205 homes e 107 mulleres. E xa sei que a conta non dá en 317, porque faltan 5. 5 que aparecían como institucións de diverso tipo e eu non sabía a través dos programas se foran homes ou mulleres que nas defenderan. Entón, hai 5 que quedan no limbo. Pero, en calquera caso, 205 homes e 107 mulleres que ao longo destes 20 anos nos ilustraron aquí co seu saber, coa súa experiencia, coas súas reflexións, coas súas exixencias, cos seus soños, coas súas críticas, etcétera, etcétera. E contei 2.617 ou 2.617, debería dicir, asistencias. Claro que moitas delas son persoas repetidas. Dos anos en que as nosas laboriosas técnicas do CDSGA tiñan datos de cal era realmente a tipoloxía dos asistentes, pois puiden extraer, porque hai nos de bastantes anos, puiden extraer que o 38%, sempre de maneira aproximada, foron técnicos e técnicas de normalización lingüística. Por tanto, eles eran os destinatarios principais, dito expresamente desde os primeiros encontros, e ao longo do tempo demostraron que tamén eran os receptores principais, non? A eles podense sumar ese 21% de outros profesionais relacionados con normalización lingüística, normalización e dinamización da lingua galega. E aí entran persoas que están en gabinetes de traducción, gabinetes de corrección lingüística, os que están nos equipos de normalización do ensino, etc. Un 16% estudantes de distinto tipo, case sempre estudantes de filoloxía ou semellantes, porque decir, esa parte formativa non solamente para os traballadores e traballadoras que estaban xa traballando neste medio da normalización e dinamización ou que se querían formar para poder ter tamén ese tipo de experiencia laboral, pois tamén persoas que eran estudantes aínda no momento da súa matrícula tamén buscaban de alguna maneira nos encontros esa formación complementaria dos estudos regrados nas universidades. Un 6% eran xa titulados en filoloxía, supoño que titulados en paro, porque non estaban ni no grupo dos docentes ni no grupo dos técnicos, pero, bueno, en expectativa, digamos, de ter algún tipo de traballo neste sentido e que tamén buscaron nos encontros esa parte formativa. E logo un 19% de público xeral que non se avaliar quen era nin por que viñan, se era por militancia, se era por compromiso, se era por gusto, por afección, porque non tiñan outra cosa que facer deses días, non o sei. En calquera caso, esa é a tipoloxía, así a grandes trazos, e, bueno, é unha satisfacción comprobar que polo menos o 50% dos asistentes, porque habería que saber cantos dese 19% do público xeral tamén eran deses mesmos tipos, non? Eran os destinatarios prioritarios dos encontros cando naceron por primeira vez e ano tras ano fomos dicindo que nós nos estamos dirixindo nun esforzo, por un lado, de que fose un foro de encontro, de que fose un foro de intercambio de experiencias, pero tamén un foro formativo. E parece que a asistencia foi confirmando que efectivamente ao longo dos anos este sector profesional si encontraba algo de utilidade nestes encontros e continuaron vindo ano tras ano, non?
Poño con interrogantes se estaban todas as voces que tiñan que estar. Constame, por experiencia directa e por experiencia compartida a través de outros, que esa era a intención. Viñeron falar aquí persoas que pertencen ao goberno autonómico e ao goberno local en todas as súas dimensións e niveis. Por suposto, desde o goberno autonómico, desde os gobernos das diputacións, desde os concellos, pasaron por aquí todos os directores xerais de política lingüística ou secretarios xerais de política lingüística con posterioridade. As 4 deputacións estiveron en máis dunha ocasión aquí presentes e acompañáronnos persoas que viñan de concellos grandes, concellos pequenos, concellos que tiñan unha gran cidade, os grandes que son as nosas cidades, pero tamén concellos pequenos, como o de Frades esta mañá, ou como outros que estiveron aquí connosco outros anos. Vou volver un momentiño atrás, perdón, porque na asistencia quería tamén nos relatores, quería indicar outra cousa que non me din conta que saltei. A partir dun certo momento, ainda que a maior parte viñan de Galicia, porque se trataba de un espacio de encontro, de cambio de experiencias e de falar de análisis e de críticas sobre realidades que estaban aí no noso entorno, de seguida comezamos a convidar a persoas que viñan de outros lugares, sobre todo de Cataluña, logo Euskadi, tamén de Escocia, están aí en orden decrecente, pero tamén Eslovenia, Finlandia, Suíza, Francia, Madrid, Asturias. Decía que 317 persoas, incluídas as 5 institucións. Algúns deles, naturalmente, viñeron en máis dunha ocasión. Eu fixe un cómputo aquí, atopei 58 reincidentes. 30 persoas viñeron polo menos en 2 ocasións. 12 viñeron 3 veces. 8 viñeron 4 veces. E agora empeza a dar nomes. Valentín García, 5. Yolanda Galanes, Xusto Rodríguez Río, Jocan Casares e Socorro García Conde, 6. Manuel Núñez Singala, Enrique Monteagudo, 7. E o número 1 absoluto, quen? A ver. Xubiela. É o noso campeón, 8 relatorios. Seguimos adiante. Decía, todas as voces desde os gobernos, desde o mundo da cultura, as 3 universidades en máis dunha ocasión, representantes de distintos ámbitos da universidade, non me estou referindo aos investigadores, senón a persoas relacionadas co goberno da administración da universidade ou con responsabilidades de normalización lingüística, a distintos niveis, etc. As institucións da lingua, confederacións, colectivos, asociacións, redes, etc. E persoas que estaban a título particular como investigadores, como técnicos, como planificadores políticos, docentes, creadores, xestores, etc., etc., e cos correspondentes femininos. Unha lembranza especial para aqueles que xa nos deixaron, especialmente con 3 persoas que teven moita relevancia nestes encontros, que son Agustín, Xan Rivas e Xan Bouzada. Quixemos tamén que todas as temáticas estivesen representadas. Naturalmente, non esgotamos todas as temáticas, temos moitas temáticas para moitos encontros no futuro. É certo que durante un tempo os encontros tiñan unha temática múltiple, eran distintas, sempre tiñan un fío condutor, nunca foron un totum revolutum, pero nos últimos tempos empezaron a ter un perfil máis temático como este ano o deporte, outro ano a mocidade, etc.
Do leirado que fixen dos programas, pois vin que sinalei esas 6 liñas que figuran aí, non? Por un lado, a parte dos servizos, porque, claro, estes encontros naceron xustamente dirixidas ao público que decía antes, porque había unha nova realidade, que era a creación dun tipo de servizo que antes non existía, que eran os servizos lingüísticos. De feito, nos primeiros encontros hai moitas temáticas, moitas discusións que teñen que ver con que é ou non é un servizo, se debe ser un servicio lingüístico, se debe ser un servicio de normalización lingüística, como definir as funcións, as capacidades, as responsabilidades. Hai tamén moita temática que ten que ver coa formación deses técnicos, co que tipo de titulación deben ter, etcétera, etcétera. Hai outro perfil que son perfis estritamente lingüísticos, sociolingüísticos ou glotopolíticos, tamén con bastante carga nos primeiros anos de tipo que é un tecnoleto, cuestións de terminoloxía, recursos estritamente lingüísticos para facer o traballo, etc. Hai outro fío conductor que tamén aparece de maneira bastante reiterada, máis nos primeiros anos que nos últimos, pero tamén nos últimos marcos legislativos, hai o marco de estatuto, pero tamén as ordenanzas municipais, o marco europeo, etc. Hai outro que ten que ver coa planificación, normalización e dinamización, incluso coa discusión conceptual de que é cada unha das tres cousas, e aí intervirían tamén moitos outros aspectos a ter en conta con respecto a isto, sobre todo de avances, problemas, metodoloxías, riscos, etc. Unha liña tamén de sempre presente de experiencias, de coñecemento de experiencias, de intercambio, de colaboración, de avaliación, e logo tamén unha última liña que é un foco sempre posto na necesidade da coordinación, do establecemento de redes, de estrategias colaborativas, foros en que se puderan difundir experiencias ou materiais ou cousas dese tipo. Como digo, aínda que as temáticas foron moi diversas, educación, xustiza, política, medios de comunicación, OLC, redes sociais, a igrexa, tecnoloxía, sanidade, publicidade, comercio, empresa, deporte, son moitas as temáticas que temos por diante para outros 20 anos, non? Non evolucionamos grande cousa, pero algo evolucionamos, non? Sobre todo, pois eso, a partir do ano 98 empezamos a introducir as olladas desde fora ou olladas complementarias das nosas, con experiencias ou con análises ou con resolucións de conflitos fora. No 2005 incorporouse o Proxecta, que tiña justamente esa vontade de ser un escaparate de experiencias, unha feira de intercambio de experiencias e de recursos. No 2015 empezamos a traballar a través das redes sociais, no 16 incorporamos a Artesa, no 17 crear contextos con estes obradoiros como a que acaba de producirse agora, e, bueno, iremos, de alguna maneira, tamén seguindo o ritmo do tempo. A primeira comisión organizadora, en parte por iso está aquí a miña esquerda, só na mesa, a esquerda, Enrique Monteagudo, estaba formada por Enrique Monteagudo, Antón Gómez Meixome e Xosé Antón López Dobao. Eles foron os primeiros, naquel ano 93, non? Logo viñeron moitas comisións organizadoras que fixeron posibles estes encontros desde a comisión técnica, a comisión organizadora ou como se lle quixera chamar. Está aí a lista de todos eles, se non a leo, bueno, deixará aí posta, para darlle a palabra a Enrique Monteagudo, que vai falar a continuación. En todo caso, grazas a todos e todas os que fixeron posibles estes 20 anos. Naturalmente, están todos os que traballaron desde o Consello, todos os que traballaron desde a Comisión Organizadora, todos os que traballaron acudindo ao noso chamado como relatores ou como público. Están tamén todos os que apoiaron os encontros desde o primeiro
primeiro momento. Nos primeiros programas aparece un agradecemento especial a unha listaxe de editoriais galegas, tamén a Escola Galega de Administración Pública e outras entidades públicas. Eu quería salientar que sempre estivo tamén apoiando os encontros a Coidadora de Traballadores e Traballadoras de Normalización Lingüística, que sempre estivo apoiando estes encontros, non? Logo tamén apoiou a Secretaría de Política Lingüística, etc. Pero creo que a coordinadora dos traballadores e traballadoras debería recibir unha ovación especial. E tamén as nosas técnicas que estiveron sempre ao frente, con Susana Mallo pilotando o barco. Xa é tropelo. Sí, señor. Moi ben. Pois, moi boas tardes. Non vos vou explicar a especial satisfacción e emoción que me dá aparecer aquí como guest star, como figura invitada para facer esta rememoración de 25 anos de Encontros para a Normalización Lingüística. É o 20 encontro, pero como sabedes, o primeiro foi no ano 1993. Bueno, tamén para min é totalmente inseparable conmemorar ou recordar o traballo que se fixo ao longo destes encontros, pois co traballo que se fixo desde a Comisión Técnica do Centro de Documentación Sociolingüística de Galicia, no seu momento o Arquivo de Normalización Lingüística, que foi quen estivo detrás destes encontros. Así que vou recordar algunhas cousas, non vou ser moi nostálxico, porque nos levaría moito tempo, ademais non creo demasiado no valor da nostalgia, no valor productivo, no valor eficaz da nostalgia, pero sí que para min é inseparable recordar o que foron os encontros, do que foi o traballo que fixo o CDSG, e por eso vai un pouco mesturado unha cousa con outra. Antes, cando se me propoñía, a Susana me insistía en un título, e claro, isto obrigábame a pensar, de que vou falar, como vou enfocar e tal, pois a miña idea deille moitas voltas. Pero hai uns días recibín isto, onte creo que foi, que é unha especie de naipe, que pon 20 encontros para a normalización lingüística. Iso que é isto? Pon a abrir e aquí hai un naipe. Entón, a ver que sae. O modelo lingüístico no sistema educativo galego. Agustín Fernández Paz e Bieito Silva. Fago outro pouco máis e digo: o galego extremeiro, situación sociolingüística. Francisco Fernández Rei, Felipe Lubián, Héctor Silveiro, Carlos Varela. Collo calquera outro. E sae Mocidade, linguas e redes sociais. Fernando Ramallo. Outro máis, pero este é como din. Propostas da Cotenol sobre a comarcalización de servizos lingüísticos. Xulio César Álvarez, Socorro García, Valentín García, etcétera, etcétera, así ata 20 naipes con temas e nomes. Para moitos de vós, igual que para min, estes temas e moitos nomes din moitísimo, para outras persoas dirán pouquísimo, algunhas dirán e outras non dirán, pero son temas e voces de como recordaba ahora Rosario, dos moitísimos que foron desfilando ao longo destes anos por aquí. Cando logo cheguei, que non puiden vir, aproveito para disculparme onte nin hoxe, porque tiven que atender as miñas obrigas docentes na facultade, pero cando hoxe pola tarde cheguei, repercorrín ese corredor coas liña do tempo e cas fotos, pois aí xa se me agolpaban realmente os recordos, non? Ver as caras, ver os temas, unha especie de flashback, unha especie de volta atrás na propia vida de que 25 anos, bueno, non son nada, pero son un tramo bastante grande de vida. Vou vos facer un recordo moi rápido de como empezou isto, e despois vou vos facer unha reflexión de tal como eu vin
ou vexo, ou creo, agora creo que vin, ao mellor estou reelaborando o recordo. Non? Como empezou isto? Bueno, os primeiros encontros foron, nun momento, foron no ano 1993. Eu era persoa completamente allea ao Consello da Cultura, non tiña ninguna relación especial con o Consello da Cultura. No ano 92, un ano antes, no Xacobeo 92, eu propuxera por iniciativa, prácticamente como apoio de Pilar Vázquez Cuesta, a que foi catedrática de Lingua e Literatura Portuguesas da nosa universidade, propuxeralle ao Consello facer un encontro de escritores galegos e portugueses que se fixo efectivamente co Xacobeo, un encontro no que estiveran aquí, entre outros estivera Xosé Saramago, unha representación do máis escollido das letras portuguesas daquele momento. O Consello acollera moi ben a idea, axudara moito na organización, a cousa saíra moi ben, bueno, ese era un pouco o precedente que había. No ano 93 empezaba a haber algo de organigrama, de traballo no ámbito da normalización lingüística, sobre todo, como sinalou un pouco rapidamente Rosario, no ámbito institucional. Levábamos xa ben 10 anos de autonomía, pero non había aínda un grande desenvolvemento de servizos técnicos de tipo lingüístico, de normalización ou de dinamización lingüística. Había os primeiros abrollos, se queredes. Eu podo lembrar moi ben isto en primeira persoa, porque eu nada máis acabar a carreira, traballei durante un tempo, xusto cando se inaugurou ou se estreou o Parlamento de Galicia, que funcionaba aquí no Salón Artesanal de Fonseca, pois tivemos o primeiro servizo de apoio lingüístico ao Parlamento, que estábamos Carlos Díaz Abraira e eu, traballando aquí nos sotos deste edificio. Despois Carlos seguiu no Parlamento, pero a mí pedironme que fose a Xunta, a Secretaría, a Consellería de Cultura, que naquele momento estaba Filgueira Valverde, e eu estaba ali na Consellería de Cultura, pois tamén facendo basicamente traballo de traducción, pero estamos falando da preautonomía, dos primeiros meses da autonomía. A partir daquela, logo eu esa parte de ensino, porque me fui traballar á universidade e pasei, ofrecíame un bo posto na Xunta, pero bueno, tamén tiña a posibilidade de facer carreira universitaria e comezaron a aparecer, diríamos, a Xunta comezou a crear efectivamente un equipo de lingüistas alrededor, diríamos, da traducción, porque realmente ao principio era así, do Diario Oficial de Galicia. Estaba ali Xermán García Cancela, estaba Merche Penocos, que estaba o Ximonosco, estaba Sara Alonso, máis xente, e tamén se estaba creando un equipo no Parlamento, non, de traballar neste eido. Un poquinho máis tarde, xa ao comezo dos anos 90, por tanto, xa máis cerca do arranque desta historia, pois algunhas outras institucións comezaban a crear servizos lingüísticos. Por exemplo, o Concello de Santiago sacou unha praza para unha persoa técnica no gabinete de lingua, que se chamaba. Eu estive no tribunal desa praza e gañou unha Socorro García Conde, que fora unha miña pouco antes. Empezou a traballar aí. Por outra parte, desde o ano 90, eu estaba na reitoría da universidade, estaba Ramón Villares, Ramón Villares, por suxestión do equipo, de xente que o apoiábamos, creou un servizo de normalización lingüística da universidade. Existía, Singala estaba contratado xa desde antes, pero era un traballo meramente de revisar papéis e tal, de crear máis un servizo de verdade, non? Entón foi nese momento cando efectivamente entraron a traballar ali Bermúdez, que está aquí agora conosco tamén, e Isabel Vaquero, que non está agora neste momento, un pouco máis tarde, algo máis tarde, Xusto Rodríguez Río, cando xa eu non era persoa a cargo deste servizo. Entón, a comezos dos anos 90, e tamén porque no ano 88 se aprobara a Lei de Uso do Galego nas entidades locais, entón comezaba a haber algo de crearse un corpo de persoas que, digamos, técnicamente, profesionalmente, se dedicaban a tarefas de apoio á normalización lingüística, sobre todo no ámbito institucional. Un pouco monomarco, esqueceme tamén dicir, a Radio Televisión de Galicia, tamén estaba creando o seu servizo. Podo vos recordar que eu fui unha das primeiras persoas, creo que dei
non sei, chamarlle cursos de galego, é morto de chamarlle. Iba ali ás 8 da mañá a ver se pillaba algún xornalista que me facía un pouco de caso para explicarlle algo. Pero que daquela algún xornalista podía ser Manolo Rivas, por exemplo. O sea, a cousa empezou moi ben. Pero, bueno, pillar a Rivas ás 8:15 da mañá para explicarlle que o pronome non sei que non era tarefa fácil. Pero daquela empezaban a traballar Benigno Fernández Salgado e Paulino Novo tamén. Era un pouco o que empezaba a abrirse, había en Fene algo, había algo en Redondela, entón empezaba a sentirse a necesidade de un pouco un enfoque un pouco máis profesional, porque xa empezaba a haber xente que estaba traballando neste terreo e que se sentía, porque sentían as necesidades de apoio, de asesoramento, de formación, isto estaba un pouco sin cubrir. Entón, nese contexto, Antón Meixome, que se citou aquí, e Antón Dobao, que estaba na televisión, e máis eu, pois, pedimos ao Consello se nos apoiaba para organizar os primeiros encontros que se fixeron no ano 1993 e que se celebraron en Bonaval, na igrexa de Bonaval. Isto quedou un pouquiño así, a experiencia saiu bastante ben, veces aí o programa, estaba xa Rei do Val, que era un pipiolo, éramos todos, Carlos, Abraira, etc. E quedou así. A cousa seguiu medrando, fixadevos que neste tempo, precisamente o Consello tamén comeza, xa vos digo, eu estaba completamente alleo ao Consello, pero o Consello tamén comeza a facer un certo acompañamento deste proceso, porque neses anos o Consello publica o libro O futuro da lingua, un estudo que xustamente fan Anxo Lorenzo e o finado e saudoso querido amigo Xan Bouzada, que se recordou aquí, que xustamente é un estudo, o primeiro estudo que se fai sobre a creación e desenvolvemento dos servizos lingüísticos no ámbito municipal. E este libro, se non me lembro mal, é do ano 94. No 95, máis ou menos, estou falando de memoria, tamén o Consello da Cultura publica Vender en Galego, e máis aquel folleto que se chamaba Publicidade en Lingua Galega, que eran uns traballos que facían Rei do Val máis Fernando Ramallo, dirixidos a todo o mundo da publicidade e da empresa, como para convencelos, sobre todo de cara ás axencias publicitarias, da conveniencia, da necesidade de utilizar o galego no ámbito publicitario. Por tanto, o Consello, a través da súa sección de lingua, estaba facendo un seguimento, empezaba a facer tamén un seguimento deste proceso. Nestas, chegamos ao ano 96, en que xa varias das persoas que citei, que estaban traballando neste ámbito, como Isabel Vaquero, recordo concretamente Isabel, Socorro, García Conde, creo que estaba este tamén Manolo Bermúdez, veñen coa idea, porque se estaba creando esa Cotenol, nese momento aparece a Cotenol, o primeiro presidente da Cotenol acaba de entrar a acompañarnos, Valentín García, que tamén acababa de deixar de ser alumno meu, non moito. Primeiro foi socio, sí. Pois este grupo de xente, Valentín xa comezaba a traballar no Concello da Estrada, decátanse de que necesitan algún apoio de tipo organizativo, a Xunta non ofrecía, non estaba ofrecendo, estaba bastante ausente da súa obriga legal, por outra parte, de literalmente dirixir o proceso de normalización lingüística, que é o que pon a lei, e necesitaban apoios. Entón, a propia Cotenol, como aí había no xermolo da Cotenol, estaban varias persoas, o propio Valentín e varios que citei antes, que foran alumnos meus na facultade moi poquinhos anos antes, pedíronme un pouco a interlocución para que o Consello da Cultura crease un centro que lle servise de apoio de referencia. E foi nestas que falamos xa no 96 finais con Carlos Casares, que acababa de ser elexido presidente do Consello da Cultura despois do pasamento de Filgueira, e tamén unha das persoas que creo que merece un recordo especial aquí, Carlos Casares, que como presidente do Consello acolle esta idea e isto permite poñer en marcha o arquivo de normalización e de que se chamaba así, de planificación lingüística, que empeza a estar nas mans xa de Susana Mayo e máis de Begoña
López. Aquí sí que xa eu paso a formar parte da sección de Lingua do Consello da Cultura. Neste momento, como eu estaba aí mediando, non sei moi ben por que non me recordades, paso a ser parte da sección de Lingua do Consello da Cultura. Entón, desde a sección de Lingua do Consello da Cultura creamos unha comisión técnica para este arquivo onde está xa desde o primeiro momento a Cotenol. E pouquísimo despois, porque fixados, estamos falando do finais do 96 e 97, pensamos que unha das necesidades que temos que poñemos sobre a mesa é de convocar uns encontros pola normalización lingüística. Porque non, é dicir, existían xa iniciativas, algunhas delas con moita percorrido previo de, digamos, foros de formación, de debate, de encontro, de articulación de propostas no ámbito do ensino, por exemplo, as xornadas do ensino da SPG, que viñen do ano 79 ou 80 ou así. 80. No ensino había xa bastantes, como estas, que feito agora, xa no ensino, pero neste sector do traballo máis, por unha parte, das institucións e, por outra parte, de cara ao conxunto da sociedade, non había onde xuntarse a falar. E entón, nace nese contexto a proposta de convocar os primeiros encontros pola normalización lingüística no ano 98. Agora, xa vou saltar un pouco a parte memorialística, porque isto sería un pouco a prehistoria, e contovos como agora vexo o que eu pensaba que estaba detrás, as ideas que estaban detrás de crear o CDSG, o Arquivo de Normalización Lingüística, e de facer os encontros. Digo, como eu penso agora, pero creo, sinceramente, que non distorsiono moito. Creo que isto, máis ou menos, era o que xa pensaba daquela sobre estas mesmas cousas. Os obxectivos que tiñamos en mente, daquela que tamén teño que dicir que na universidade comezaba a dar a materia de sociolingüística galega, que comezou a darse no novo plan de estudos de filoloxía galega, que naquele momento non se daba. E, por tanto, xa me metía tamén, se queres, desde o punto de vista académico, bastante neste mundo, neste terreo. Eu penso que os obxectivos que estaban na mente nosa, miña, eu creo que das persoas que estaban detrás desto, eran, por unha parte, na liña do que estaba dicindo, dotármonos de instrumentos organizativos para a difusión do uso da lingua en novos ámbitos. Como vos decía, había unha obriga legal, había unha Dirección Xeral de Política Lingüística, logo foi Secretaría Xeral. Bueno, a Xunta tiña o seu aparello, as delegacións provinciais, etc., pero nós víamos que isto non estaba dando conta ao recado. Era un traballo que estaba moi volcado cara ao ámbito do ensino. Mentres que estaba bastante máis descoidado todo o que era o ámbito institucional e social. Entón, dicimos, bueno, aquí fai falta dotarse dun instrumento organizativo. Eu creo que a Cotenol é un pouco unha tentativa desde abaixo, non? De suplir esa carencia. O CDSG era un elemento de apoio para iso. Outra necesidade que víamos clarísimamente naquele momento era unha necesidade de formación de persoal. Evidentemente, por razóns históricas que non vale a pena explicar aquí, pero son moi obvias, a formación que se ofrecía na Facultade de Filoloxía ás persoas que cursaban os estudos de filoloxía galega, que eran basicamente os que alimentaban un pouco este sector, era unha formación fundamentalmente de carácter filolóxico, o cal respondía, bueno, pois a propia tradición da facultade e a propia formación do profesorado da facultade, incluída a persoa que vos está falando neste momento. Por tanto, pois, a través desa titulación dábanse, bueno, coñecementos de gramática da lingua, de fonética, de historia da gramática histórica, de literatura, de comentario de textos, etc. Pero logo as persoas que con ese título tiñan que confrontar, pois imaginadevos un traballo na Radio Televisión de Galicia, no Parlamento de Galicia, na Xunta, no Concello da Estrada, no Concello de Fene, no Servicio de Normalización Lingüística da USC ou da Universidade da Coruña, pois non, era unha formación necesaria, imprescindible, se queredes, pero non suficiente. Había unha serie de cousas
a maiores que había que saber e que isto non se tiña. Por tanto, había aquí unha carencia grande. Evidentemente, os encontros para a normalización lingüística non podían aspirar a suprir esa carencia porque necesitábase moito máis que iso. De feito, a Cotenol naquela empezou a montar algúns cursos de formación, etc. Pero a idea que estaba detrás dos encontros tamén era como un elemento formativo. Posto que comentaba agora Rosario, nós aí traíamos, ela citou algúns dos temas, de xente do mundo do dereito, da xestión institucional, de mundos moi diversos que eran unha especie de necesidades moi varias que tiñamos, e que a ver se conseguíamos con isto aprender un pouco máis sobre isto. Falábamos, por tanto, de dotarse de instrumentos de articulación do traballo, de permitir colaboración, de crear redes colaborativas, dotarse de instrumentos para a formación, e tamén crear coñecemento útil para isto, porque evidentemente a formación aliméntase con un coñecemento útil. E o problema, o déficit que tiñamos era nos dous frentes, era un déficit de formación e un déficit de coñecemento que fose eficaz, que fose útil para o traballo que se estaba facendo. Evidentemente, desde as facultades, e concretamente eu, tiña unha materia de sociolingüística, outra de planificación, pero era moi pouquiño e moi básico o que se podía achegar desde aí. Puñamos moita énfase tamén, o recordo Charo agora, no que en facer todo isto, reforzar a organización, reforzar a formación, crear coñecemento, poñamos moita énfase en facelo dun xeito colaborativo. Non é casualidade que Xaime Subiela sexa o convidado que veu máis veces a falar, porque as persoas que algunha vez escoitastes falar a Subiela nos encontros, sabedes que unha das leitmotivs e das ideas insistentes de Subiela era tecer redes, traballar colaborativamente, tal, porque isto era un pouco a idea que tiñamos. Bueno, xa que, digamos, non era unha iniciativa, nin a CDSG, nin os encontros, non era unha iniciativa que viña de arriba, sí, está, isto vai acabar xa. Non era unha iniciativa que viña de arriba, era unha iniciativa que, de alguma maneira, saía de abaixo. Bueno, digamos, a ventaxe que podía ter isto era que o podíamos facer de unha maneira un poquinho máis horizontal e un poquinho máis colaborativa. Non se pode ocultar que todo ese traballo e toda esa actividade novidosa no país de promoción da lingua, destas institucións, dos concellos, das empresas, etc., pois, como todo cambio, todo cambio social, bateu con resistencias, bateu con inercias, incomprensións, susceptibilidades. E xa está despensando todos. A Xunta, sí. O PP, sí, pero non só. As susceptibilidades, as resistencias, tal, foron moi diversas. Había como unha serie, un campo de tensións moi grande, non? Sobre a lingua era pero era, neste momento tamén, un campo de tensións. Entón, había tensións, por exemplo, de tipo político e simbólico. Quen se apropia da lingua? Quen se apropia da lingua? A lingua como un recurso simbólico. Era un recurso simbólico moi valioso. Sempre había esa pelexa por quen era dono, quen era propietario da lingua. Eu, dixen ás veces de xeito políticamente pouco correcto, que me parecía un gravísimo erro, as pretensións de tal grupo ou de tal outro por apropiarse da lingua, pero sí, sigo pensando que sí, que houve esas tensións e que afectaron bastante negativamente a lingua e o traballo que se facía desde este ámbito. Que conste que non quero dicir con isto que os debates políticos sobre a lingua teñan sexan despreciables, son necesarios, inevitables e interesantes. Estou falando de outra cousa, estou falando de unha certa ansia de apropiarse, eso é outra cousa. Había tensións intelectuais e científicas. Aquí os filólogos e os gramáticos tensionaban con as persoas que víamos a lingua de outra maneira.
con un enfoque non máis... era ni filólogo ni gramático, non sabemos a que se dedicaba. No, as filólogas e as gramáticas. Sí, será. Aí había tensión tamén. A ver, que aquí quen manda na lingua é a gramática. No, sí, había tamén esa tensión, mesmo no terreo académico. Había tensións tamén no ámbito cultural. Eu podo vos recordar un eximio, tan eximio que era Esgrevio, poeta, recordo en los difundiu un acto de normalización lingüística na Escola de Magisterio de Lugo, porque o acto era de normalización lingüística, para promover a normalización lingüística. Este eximio poeta, de verdade, que sí que o era, literalmente dixo a planificación lingüística, non o dixo así porque falabas, a planificación lingüística é o erdo fascista do control da mente. E claro, que nós íbamos ali a falar de planificación e de normalización lingüística. O sea que era un comentario do máis oportuno para naquela ocasión. Bueno, e había pois as típicas tensións que sempre hai tamén sobre redes de influencia, redes de poder, é dicir, quen coloca, quen persoa en tal centro, en tal concello e tal. Todas estas tensións crearon dificultades. O que non vos quero dicir que foi un camiño de rosas, porque era un camiño, e sigue sendo, pero aquela era tamén un camiño moi tensionado. Cando agora estábamos vendo aí na liña do tempo algúns dos titulares de prensa que recollían as cousas que se decían nos encontros, pensábamos que canto de actualidade teña, non? Incluso non vou agora demorarme moito nisto, pero das reflexións que fago sobre a desarticulación do traballo, sobre a falta de apoios, sobre a non fixación das prioridades. Valentín, que estabas ti tanto nesta historia no teu tempo. Non está mal que a Secretaría Xeral de Política Lingüística estea en todas partes. Non está mal que promocione premios literarios, non está mal que promocione investigacións de todo tipo, pero hai prioridades. Ten que haber prioridades. Unha das cousas nas que estivemos insistindo unha, outra vez máis é que necesitamos utilizar os recursos con eficiencia. E para utilizalos con eficiencia, con efectividade, temos que ter claras cales son as prioridades. Cales son as tarefas número 1. Sin desprecio nin menosprezo de outras moitas tarefas moi importantes que hai que abordar. Seguimos vendo esa non concentración en prioridades e eu creo, sinceramente, pensei durante todos estes anos que iso non ten por que ser un problema político. É dicir, alrededor da lingua hai problemas políticos, para que o imos negar, é evidente. Hai desacordos moi grandes en algúns aspectos moi xustificados. Non os vou facer reconto aquí porque non é o momento. Pero hai outras cousas que non teñen por que ser un problema político. Que facer ben unha serie de cousas no terreo da promoción do galego, da organización do traballo, de difusión da lingua, non ten por que ser un problema político. Ten que ser un problema de centrar prioridades. E, por sorte, creo que temos xente agora formada en postos de responsabilidade que o sabe. Pois temos que conseguir, a base destas broncas así de final de encontros, a ver se o conseguimos que se faga algo. Bueno, vou rematando, non? Dicíamos, vemos eses titulares de prensa e temos a veces a sensación desalentadora da actualidade. As cousas que dicen, pero, home, isto ainda hoxe estamos a isto. Eu simplemente quería vos rematar dicíndovos que temos que apartar de nós a idea do fracaso. Eu creo que o fracaso non consiste, permitidme que lea isto porque é así máis sentencioso, o fracaso non consiste en non conseguir facer realidade todas as nosas aspiracións. Consiste en deixar de intentalo. Ao contrario, non podemos cifrar o suceso dos nosos esforzos en facer plenamente reais
todos os nosos soños, porque iso é unha misión imposible que nos vai abocar a unha constante frustración. Consiste en pelexar por eles con honestidade e con intelixencia e nunca deixar de aprender no camiño. E nese aprender no camiño, nese pelexar e nese intentar non deixar de aprender no camiño, si que agora teño que agradecer, porque da que Charo fixo algúns agradecementos, a min é obrigado tamén facer algúns máis personalizados. En primeiro lugar, efectivamente, as persoas que traballaron na Comisión Técnica do CDSG e desde na organización dos encontros. As persoas, algunhas están aquí, outras non, como Daniel Romero, como Antón Meixome, como Manolo Bermúdez, como Valentín García Gómez, como Anxo Lorenzo, como Concha Costas, Nel Vidal, Goretti San Martín, Socorro García Conde, Gregorio Ferreiro, Valentina Formoso, Begoña Caldas, Conchi Cochón, as persoas que están ainda hoxe, por suposto, María Xosé Xusto, Anxo Sobrino, Xusto Rodríguez Río, Marta Souto, creo que non me deixei ninguén. E, claro, ese recordo necesariamente especial ás persoas que non están connosco, porque non poden estar, como Agustín Fernández Paz, pero moi especialmente a Xan Rivas. E sempre todo este equipos de xente que citei que foron traballando nun momento ou outro, sempre seremos debedores de quen estaba detrás do telón. Susana Guitart, durante un tempo, Rosario Pérez Madalena, durante moito tempo tamén, e Susana Mallo, todo o tempo. Así que, moitas grazas. Ben, antes de deixarlle o sitio ás persoas que teñen que ocupar esta mesa, eu quería dicirvos que tamén vos poderedes xogar coa baralla. Coa baralla de Quique, el fixo, el privilexiado que tivo un pouco antes, pero haberá barallas para todos esta tarde. Moi ben, entón que facemos? Pasamos a
Sí, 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 sí. Está entrando solo por un canal. Ben, boa tarde. Agora imos comezar con esta, non sei como moi ben como chamarlle, esta sesión. Na que... Ben, esta sesión que nos encomendaron para, facernos esta pregunta, se realmente 20 anos non son nada. Eu xa sei que son porque cando empecé a vir aos encontros non usaba e agora teño que poñer xa gafas para ler se quixera. Entón, estamos aquí pois con 4 persoas que son asiduas dos encontros. Dúas delas tamén tiveron moito que ver na súa organización, e xa a maioría dos que estades aí xa coñecedes as 4, pero referíame neste primeiro momento aos que estiveron na organización dos encontros e moitas veces deste lado da mesa, como son Manolo Bermúdez, que teño aquí ao lado, e na esquina da lá Anel Vidal. Nel, ademais, foi presidente durante anos da Cotenol, entidade que tivo moito que ver, como xa mencionou Quique, na organización dos encontros, e ambos os dous están ben sellados a servizos de normalización, un na universidade e outro no Concello de Carballo. E acompañan na mesa, deixaronlle aí o sitio central, a Merchi Penoucos e a Olga Iglesias, tamén incondicionais dos encontros. Olga pertence ao ámbito educativo e durante anos estivo moi ligada aos equipos de normalización lingüística. Merche vende un servizo lingüístico da Xunta, deses que polos que se empezou, tal e como comentou xa Quique, que fixo esa panorámica de todos estes anos. Merche, menos o ano pasado, asiste dende o 93, entón non sei se estaba nas estatísticas de Charo como asistente máis fiel. E a fidelidade realmente é o que teñen en común todas as persoas que están na mesa, esa reiteración en seguir asistindo aos encontros, igual que moitas outras persoas que non están aquí, algunhas estades aí e outras non están neste momento, pero sí que asistiron regularmente sempre aos encontros. Así a que empezou a vir máis tarde foi Olga, verdade, Olga, que por unha circunstancia que eu creo que é ben que a comente, nel empezou máis tarde que nós os tres, por unha cuestión de idade, pero non imos agora meternos en cantos anos tiñamos todos no ano 93, tampouco hai que profundizar. Pero Olga empezou no 2004, non? É importante a matización, porque podes comentalo ti. Boa tarde a todos e a todas, e grazas a ti e a organización por convidarme e por este premio a fidelidade, a ver se a primitiva que cubro cada semana, pois tamén sae premiada, non? Entón, Tina di que eu me incorporei máis tarde, é certo. Eu participo, son docente, pero como a Tina, a miña actividade profesional está moi ligada dende sempre aos equipos de normalización e dinamización lingüística dos centros. Tiña unha participación moi activa dende nos equipos, dende o ano 91, dende a súa creación, pero, curiosamente, asistía a xornadas de formación que impartidas pola administración, pero, curiosamente, non sabía da existencia dos encontros ata o ano 2004.
no ano 2004, no curso 2004-2005, incorpórome á Secretaría Xeral de Política Lingüística e cando descubro os encontros e descubro tamén o labor da Cotenol, que non sabía da existencia da Cotenol. Isto pode resultar moi chocante para vós, non? Aseguro-vos que naquel momento era unha situación común á maioría do profesorado. Mesmo sendo este un foro tan importante para nós, un foro de debate, actualmente único, lamentablemente, de debate e de formación e de ilusión, e mesmo así era descoñecido. Na actualidade, evidentemente, as convocatorias dos encontros chegan a todos os centros, pero aínda, antes que Charo falaba da participación e Quique, non sei aínda que porcentaxe de docentes asisten. Eu creo que é unha porcentaxe aínda reducida. É unha porcentaxe reducida, para nós é moi importante, pero non é fácil asistir por o horario de mañá, que coincide coa carga lectiva, e tamén, bueno, mellor analizalo con máis calma ou o que sexa, pero creo que o profesorado tampouco non o sinte moito como propio, sinte como algo, ainda como que non vai con el. Para mí foi un auténtico descubrimento chegar aquí e poñerme en contacto coa realidade dos servizos, non? E con profesionais que tiñan os mesmos obxectivos, as mesmas ilusións que a min, e que, sen embargo, porque o descoñecemento mutuo, traballábamos de costas continuamente. Entón, dende aquela, dende 2004, convertíme en asidua dos encontros e convertíme en asidua tamén do curso Traballando en Lingua de Carballo que botaba a andar naqueles momentos. Entón, eu estou moi agradecida, claro, ao que me ofrece este foro. Non sei. Ben, esa realidade que descubriu Olga é que ten en común, polo que estivemos así preparando previamente, con todos os demais, era pois que ofrecía esa posibilidade de encontrarse. Hai unha parte na que todos coincidían, cando lles lancei a primeira pregunta, de por que repetistes tantos anos os encontros, era un pouco, a parte de cousas que imos ver despois, de formación e de outras circunstancias, hai un elemento central que todos repetiron, que era ese encontro físico, ese encontrarse desde con vellas compañeiras até pois con xentes que compartían as mesmas ilusións, as mesmas inquedanzas e os mesmos temores e demais. Entón, gustaríame así que brevemente comentárades un pouquinho a vosa visión. Non sei se queres empezar ti, Merche, que por máis fiel que ninguén. Por idade. O meu é un premio a fidelidade, o sea, isto está clarísimo, só estou aquí por isto, e por idade. Como ben dixo Quique, cando falou, nos empezamos no ano 84, daquela só había nos, o Parlamento e Radio e Televisión. A universidade non tiña aínda. Nos empezamos uns encontros, pero encontros entre nós, para poñernos de acorda en certas cousas de norma e todo. Bueno, as discusións eran de terminoloxía, de mayúsculas, e a vos imaginades como era aquelo. Cando no ano 93 vimos que había uns encontros pola normalización lingüística, para nós foi como unha porta aberta a iso, o que diste, a encontrarnos con outra xente que estaba facendo outro traballo, aínda que é certo que nós temos un traballo moi distinto ao que teñen, por exemplo, nos concellos, nos servicios de normalización de outro tipo, porque o noso é mera traducción e corrección. O sea, nós non facemos dinamización cultural, non facemos dinamización lingüística para nada, pero sí encontrarnos con compañeiros que estaban a facer isto, ver a ilusión con que a xente empezaba, como iban cambiando, os novos recursos que nos iban ofrecendo, que nos, ás veces, estabas pois como moi no traballo diario ese que te exixe a publicación día a día. Entón, chegábamos aquí e eu teño que decir que saía como con moito máis contenta, moito que ben, cantas cousas están a facer, non somos nós só ali co bolígrafo e dalle a cotices. E, bueno, e iso me levou a vir cada vez con máis ilusión. E non a min só, o sea, nós
era como a pregunta de todos os anos. Chegabas de vacacións, oye, cando son os encontros? Oye, alguén sabe de que van este ano? Esa era a pregunta no noso servizo. Eso quere decir que se creou, a raíz desto, unha ilusión, a ver, que pasa, que vai a ver, que vai a ser, que tal. E, bueno, eso é por iso estou aquí. Falou. Digo, que parece que non está preparado. Bueno, eu creo que justamente cando decidimos, ou cando alguén decidiu chamar este encontros, acertou plenamente no nome, non? Porque eu creo que o encontro físico, hoxe en día estamos no mundo virtual, no mundo digital, pero o encontro físico é realmente importante, non? Eu sempre traballei nun servizo de normalización lingüística dos grandes do país, a pesar da nosa unidade, dos grandes do país, pero sempre tivemos a idea de que había persoas que acababan de licenciarse e acababan moitas veces tirados ou tiradas nun despacho sen formación e sen ninguén que mirara para eles. Cun concelleiro de Cultura que de vez en cando lle dicía corríxeme isto. E os encontros era ese lugar onde nos atopábamos e nos encontrábamos para dicirnos, estamos aquí todos. E eu son dos que creo que as mellores ideas son das que saen cando hai distensión. A tensión de cando eu preparo algo, digo unhas cousas que poden ser máis ou menos interesantes ou non, pero cando hai un paseo, cando hai unha caña polo medio, un café, eu son dos que, por lo menos nesta cultura, non sei, noutras culturas, funcionan e xurden as mellores cousas. Dos encontros saíron as mellores cousas que se deron neste país no ámbito da normalización lingüística. Foi, eso vai, xa me estou adiantando, pero creo que a idea do encontro, a idea deses intermedios, dese café intermedio, dese momento de cando estamos todos de pé e que atopas, que cruzas o corredor para topar aquela persoa que queres comentar algo, simplemente a queres saudar ao principio, pero dese saúdo saen as cousas máis interesantes que xurdiron do ámbito da normalización lingüística, pero non me quero adiantar. Ben, eu estou totalmente de acordo co que dixo Manolo agora, non? Que é o valor ese dos encontros como encontro. Eu empecé a vir como estudante da facultade, non sei, supoño en terceiro, en cuarto de carreira, e no ano 2002, despois no ano 2003, xusto a acabar a carreira, empecé a traballar en Carballo, e vía os encontros, empecé a saber nesa parte formativa, non? Traio aquí unha cousa que posiblemente simbolice iso, que é un libro que publicou Xerais, un libro que nos deron nos encontros varias veces, seguramente todos temos varios nos estantes, pero de cousas, desa idea da parte formativa, se cadra máis que formativa de coñecermos experiencias, de coñecermos realidades, isto é de Quico Monteagudo, Soco García Conde, Héctor López de Castro e Xaime Subiela, como non, pero simboliza isto de que daqui nacen cousas, esas cousas teñen plasmación para o formativo, non? Hoxe non nos temos, tivemos varios anos en formato actas tamén, e hoxe difúndense, as cousas que saen daqui, non teñen formato libro, pero teñen outros formatos de seguramente máis repercusión, non? E despois, o empezar a traballar, digamos, no ámbito formativo foron nascendo outras cousas, formativo no sentido de adquisición de competencias para o traballo, non? Todos os cursos da Cotenol, outros cursos de verán que foron saindo e que son fundamentais tamén. E por iso creo que os encontros empezaron a ter máis o valor para min de traballar do que comentou agora Manolo, non? Dos cafés. Isto sempre foi, para min, fundamental nos encontros. É verdade que estamos perdendo así nos últimos anos, non? As sesións daqui da sala son fundamentais,
pero as sesións que tiñamos aí abaixo de poder estar media hora falando no que saindo diso que nos chamamos a soidade do técnico de normalización, que estamos meses en agora cada vez menos, o Drive fai maravillas para o traballo conxunto, pero que estamos meses sin poder discutir con ninguén de se isto debemos facer así ou non. Entón, as sesións de sala son fundamentais, pero ese encontro, ese espazo de falarmos de maneira informal e de poñernos en contacto e demais é fundamental. E creo que é un dos valores fundamentais dos encontros de estarmos aquí véndonos a cara e falando. Moi ben. Ben, entón, como xa vimos, este valor tan importante que foi o primeiro que presentaban eles todos, en que hai unha parte pois emocional, non sei se podo decir, pero que sí que nos reencontramos e nos vemos e demais, que ten que ver pois coa amizade incluso, que é coas redes que se van tesendo neses cafés que comentaba agora Nel. Ademais tamén hai outras cuestións que foron fundamentais e que non podemos deixar de nomear porque foron 20 anos, 20 encontros, xa son moitos, que deron para chegarmos tamén onde estamos agora. En realidade, agora teño que pelexar con isto, todos coincidimos, e comentouse antes, comentaron Charo máis Quique, pois que estes realmente foron os encontros para a consolidación dunha profesión e impulso dunha coordinación entre servizos, primeiros servizos de normalización, e logo máis para adiante, xa noutra etapa, incluso a pretensión de coordinación cos servizos, cos equipos do ensino. Foi, como xa se mencionou, nos segundos encontros do 98, onde xa se falaba, onde nos viñeron, primeiro viñeron de Cataluña a falarnos de determinados pasos que ali se deran e de consorcios que ali había. Aquí falábamos pouco a pouco de ir coordinándonos, nos segundos encontros foi ese tema o central, volveu reiterarse no 2005, de novo a coordinación dos servizos, houve un relatorio de SOCO que era unha proposta actualizada de vertebración, sempre estivo aí ese impulso para ao final no 2009 presentarse aquí, presentou Valentín a necesidade dun consorcio para a planificación lingüística en Galicia, a necesidade dese consorcio e desa necesidade que sempre houve de planificación. Entón, gustaríame que, sobre todo, as persoas que estiveron máis ligadas a este primeiro momento dos servizos e da Cotenol, que comentárades un pouco que supoñía ou que supuxo a vertebración entre o que se facía nos encontros e o que se iba facendo a través da Cotenol de cara a esta coordinación necesaria dos servizos. Imos ver, bueno, xa apuntou antes a Charo e Quique, pasaron ni máis ni menos que 25 anos do primeiro encontro, 20 do segundo, porque é do ano 98, pero a realidade cambiou moitísimo neste tempo. A nosa obsesión como técnicos, como traballadores de normalización lingüística, eran dúas. En primeiro lugar, crear un colectivo, non un colectivo sindical, sino un nicho laboral, un nicho onde traballar, buscar un espello onde nos mirar e adaptalo a nosa realidade galega. Ti facías referencia a que nos primeiros encontros íbamos beber da fonte do que pasaba en Cataluña, un pouco despois do que pasou en Euskadi, pero nós sabíamos perfectamente que os nosos vimbios eran ben diferentes. Non perdimos moito tempo na frustración de non poder facer, de non poder emular, de non poder copiar o que se facía en Cataluña e despois o que se foi facendo en Euskadi, que nos chegaban aquí, en relatorios moi ben expostos, e si o que se procurou foi a través sempre da Cotenol, están aquí, bueno, non está Soco, pero está Valentín, está aquí Conchi, que foi tamén presidenta da Cotenol. A nosa obsesión, a nosa idea era a de crear contidos entre todos
crear sinerxías que fosen interesantes, copiar os mellores modelos, testalos e compartilos. Esta foi a nosa idea, é dicir, desde o primeiro momento. E os encontros foi o sitio onde se vertebrou gran parte destas ideas, pero sobre todo eu non quero adiantar as miñas conclusións, pero que quería repetilo varias veces. Eu, como moitas das persoas que estamos aquí, temos unha vida, está no equipo de... Pagamos, supoño que moitas cotas de moitas cousas, pero os 20 euros que se pagaron na Cotenol cada ano foron os mellores 20 euros que investín eu nunca, profesionalmente. Foi cando non había formación, cando a formación non me deu a universidade, deronma os meus compañeiros. A mellor formación, a máis barata, eu dicía yo ao secretario xeral de Política Lingüística, Xesús Paulo, nunha reunión con Valentín e con Conchi, eu dicía, son os mellores euros, naquele momento eran pesetas, que vas ter investido en normalización lingüística, porque esta xente é super aforradora. Van conseguir a mellor formación cos mellores recursos e cos máis escasos recursos que poidamos ter. E facíamolo. E eu creo que, insisto nesta idea, esta coordinación que viña dos servizos deu en que nos anos 90, finais dos 90, principios do 2000, viñera unha xeración que nos mellorou en case todo. Creo que nós non o fixemos mal, creo que formamos parte dun produto do que estou orgulloso, pero a xente que veu despois mellorou o que nós fixemos, ou está mellorando o que nós fixemos. Eu non é que estea fora xa de todo isto, pero mellorou. Estou moi orgulloso da xente que nos da xente que nos seguiu neste traballo. O único que me preocupa é se isto vai ser a última auga destes ríos, porque o colectivo do que formamos parte non ten tanta historia. Os máis vellos temos pouco máis de 50 anos e os máis novos teñen 40. E isto leva ao fracaso máis absoluto, porque o colectivo non existe como tal, porque non hai continuidade. E aí as administracións, a Xunta de Galicia e as diputacións, sobre todo algunhas, teñen moita culpa disto, de non seguir engordando, de non seguir fornecendo que este capital humano que se foi logrando conseguir entre todos e entre todas teña continuidade. Esa é a mágoa que teño, pero de todas formas ainda estamos aquí. Sí, nada, brevemente, a idea sempre foi de que sumar multiplica, non? É que isto que se fai nun concello, isto que se fai neste outro, se o sumamos, pódese acadar máis. Por iso, todas as propostas que serviron aquí, que desde a Cotenol se trouxeron aquí aos encontros de coordinación, a proposta de comarcalización de servizos, a proposta do consorcio de planificación, a proposta de coordinación, os encontros sempre serviu para iso. Tamén é certo que nos últimos anos, ante a insistencia desas nosas propostas de coordinación, nunca ningunha entidade superior recollelas, nunca ser tido en conta, nos últimos anos que fixemos foi remangarnos e pois facémolo nós. E directamente desde os servizos, sin ningunha estrutura superior, desenvolvemos esa actuación conxunta a través de Proxecto Apego, Youtubeiros, Club de Debate, Enregueifat, diversas cousas, non? Pero todo iso nace, esa posibilidade de traballar conxuntamente, nace de espazos, e o espazo é este, os encontros. Vos? Ben, entón, agora vou pasar unha serie de fases e etapas que imos ir valorando, vos tamén, moitos cadra que os lembrades, non
non é só esta xente pois foi escollida aquí para arrancarnos e tal, pero toda a xente que queira intervir pois só ten que ter a man e dar a súa opinión, pois para valorar pois primeiro pois os encontros como espazo de presentación, de análisis, de estudos e de propostas que foron moitas as que aquí saíron. Eu escollín así un pouco algunhas, se cadra a vedelas lembrar, algunhas outras non, e lembrades outras que eu non puxen aquí e que podemos comentar, porque nos encontros, pois, xa no 2001 se presentou algo pois, que tiña certa relevancia como o informe de política lingüística e normalización en Galicia, daquela. Presentouse no 2009 unha análise da acción política, da política lingüística desde o goberno galego naqueles anos e propostas facíanse tamén para unha vindeira legislatura que logo xa non houve presentables, claro, ou sí, pero non fixeron caso. No 2011 houve unha análise da acción política no ámbito municipal, non só todo foi acción política, análise política, porque houve un traballo feito por encarcou a Alba e a Ferreira sobre os perfis lingüísticos dos postos de traballo da administración, que era algo tamén requerido e que tivo certa relevancia. Houve no 2010 a presentación da rede de dinamización e houve presentación de estudos durante todo este tempo, pois houve aquí os encontros foi onde se viron, onde se deron a coñecer os... Pero oíaseme, non? Onde se deron a coñecer aquel estudo que sacou o Seminario de Sociolingüística da Real Academia sobre actitudes, que deu unha viraxe importante á forma de enfocar o traballo cara á mocidade, os estudos sobre a lingua galega no medio urbano, non está aí anotado, pero lembro que tamén presentara naquel momento Ana Iglesias o seu traballo sobre prexuizos que viña da súa tese de doutoramento. Houve relatorios durante todo este período sobre actitudes lingüísticas, aquel que fixera Carlos Neira, mocidade, lingua e redes sociais, que fixera Fernando Ramallo, que era unha presentación dun encargo que creo que se lle fixera desde a Secretaría Xeral, sobre o comportamento lingüístico da mocidade. Xaquín Loredo e Jocan Casares estiveron 2 anos tratando este tema. Sobre condutas lingüísticas, aínda non hai moito, no 2016 tamén se tratou sobre a muda lingüística. Todo isto foi nun longo período de tempo que eu creo que daí foi un espazo no que se presentaron todas estas cousas, tanto análise como estudos como propostas, e que me gustaría que fixerades unha pequena valoración, tanto empezamos polos da mesa que están aquí primeiro dispostos para isto e calquera persoa do público tamén. A ver, acordades vos de si, non... Bueno, evidentemente acordámonos, pero foron moitos temas, entón non sei. Evidentemente... Foron significativos os pasos encontros, non? Sí, evidentemente que sí. Eu penso que sí, incluso o que falabas desde a presentación dos primeiros estudos que se fixeron cara a un plan de normalización lingüística que despois foi aprobado, pero que segue aí, que hai que aplicar. Así como, bueno, non sei, outros, o que diste, o dos perfis lingüísticos para os postos da administración, a mí pareceume, por exemplo, moi interesante, porque penso que eso sí que despois se levou a algunhas administracións, non digo a todas, pero sí é certo que tamén se aplicou e serviu como base tanto en concellos como incluso na administración autonómica tívose en conta mellor para algúns concursos, non sei, así, non sei vos que... É un aspecto formativo, a ver, que ao mesmo tempo falábamos antes da parte que tiña máis de encontro, e si o... A parte de... Hai que pedir máis micros para a parte que tiña de encontro, este é como unha parte como máis formativa, informativa e ao mesmo tempo en que formativa no sentido de que se están presentando
pois estudos novos, información nova que nos serve para o noso traballo e ao mesmo tempo, ao lado desas análises, deses estudos que se fan, hai un apartado de propostas que moitas veces están ligado, que sempre tivo os encontros, sempre foi un pouco un espazo de proxección disto. Entón, era un pouco para que valorades se tens algo máis que valorarse, non? Pois vimos porque está aí Federico e xa é mellor. Sí, a presentación dos recursos lingüísticos que, por exemplo, para nós, polo menos, pois era moi importante, porque era que ti despois podías aplicar o teu traballo, pero que a mellor non tiñas forma de chegar a eles. En cambio, era como, sabías que se estaban facendo cousas, pero ata que chegabas aquí, alguén as presentaba, pois, a xente da universidade ou programas que había por aí, pois, descoñecíamos totalmente. Entón, evidentemente, os encontros serviron para iso. Sí, eu incluso iría un poquinho máis alá. Ese espazo de proxección de cousas que se facían e que era o lugar axeitado para proxectalos, pero que ademais que se fixeron moitas cousas, digamos, por encarga para os propios encontros, non? Estudos, análises, propostas que se non fose, digamos, pola organización dos encontros, non se terían feito porque foron feitas a propósito. Pero digo, isto estamos mirando a perspectiva atrás, pero non é antes facíase, isto faise así, os deportistas, o vídeo este dos deportistas non é algo puntual que vemos aquí, algo que se fixo especificamente para aquí, pero que ten unha proxección que non queda só entre a xente que estamos aquí, é unha proxección moi ampla polo que significa, non? Que persoas desa repercusión teñan. É un exemplo, pero por ser o exemplo deste ano e non mirarmos todo atrás, que é o que estamos facendo agora, que é o que nos toca avanse. Continúo, entón, insisto, non hai ninguén que queira comentar nada. Seguimos, damos un repaso rápido a todo isto que temos aquí preparado e xa. Foron tamén estes, ata que hora temos, Susana? Sí. Fede, ti vai avisando. Vale. Foron estes tamén encontros para a planificación, porque foi aquí onde xa no ano 99 se presentaron ideas que se traían, como xa falábamos, aínda para adaptar aquí, de outros sitios sobre novos campos de traballo nos eidos da planificación e dinamización lingüística. Planificar era un eido que estivo moitísimo tempo sen traballar. Estábamos esa soidade ben tamén porque non hai coordinación e non hai coordinación porque non hai planificación. Entón está todo un pouco unido, ben o sabemos, non? Ao lado nesa planificación hai que dar conta de que se presentaron aquí os primeiros planos de normalización, presentouse o que fora o primeiro do Consello de Santiago, estamos falando do ano 2001, que xa choveu. No 2002 houve unha mesa de traballo para a elaboración dun plan de normalización lingüística e cada un presentou nas universidades, na de Santiago e na de Vigo, e volveron outra vez o do Consello de Santiago. No 2005 o tema estrela era o Plan Xeral, houve unha serie de sesións todas destinadas ao Plan Xeral, ás perspectivas, ao contido, a como se elaborar, as previsións en cada un dos ámbitos e demais, en todos os ámbitos, houve moitas sesións. Foi no 2005 houve dous encontros en xaneiro, encontros en outubro. Foi en outubro cando a que xa era nova secretaria xeral, Marisol, presentou as liñas programáticas da Xunta en materia lingüística, é dicir, que tamén os encontros serviron para que desde a Secretaría Xeral nos viñesen presentar aquí a súa planificación. Avaliouse tamén nunha conferencia do profesor Monteagudo o Plan Xeral, os aspectos operativos que aí había. Toda esta planificación que empezou no 2005, esa choveu desde aquela, non pediría tanto se cadra que se valorase a presentación aquí, porque está clara, senón se cadra as perspectivas que se nos abriron naquel momento e que
que temos na actualidade, ata onde chegamos, non? Os encontros para que nos serviron en relación a toda esta presentación. E xa vou enlazar para que fale Olga tamén, porque xa hai un cacho que está calada, entón vou enlazar co que foi a planificación no ámbito do ensino, que ten bastante que ver co plan xeral naquel momento, tivo bastante que ver, porque no 2006 entrou realmente, houve casi uns encontros en que o ensino foi o tema central, e aí avaliáronse, porque iba a dar, era un momento en que daba un xiro moi importante a normalización lingüística no ámbito do sistema educativo, apareceron, pois, traballouse sobre modelos de ensino en dúas linguas, que tamén traíamos modelos de Cataluña para ver o que podíamos adaptar, pero traballouse aquí e presentáronse o que levaban traballado alrededor do plan xeral sobre o modelo lingüístico no noso sistema educativo, e aí Agustín e Vieito, que non sei se ainda está ou xa marchou, tiveron bastante que ver. E logo apareceu algo que para a xente do ensino foi fundamental, que era o papel dos equipos, como estaban os equipos naquel momento, que perspectivas se lle abrían aos equipos e, sobre todo, as posibilidades de coordinación entre os servizos e os equipos, que era algo que estaba totalmente aillado, que sen ningún tipo de relación. Esa presentación que houve naquel momento, naqueles encontros de 2006 destinados ao ensino, eu creo que fixo mudar determinadas perspectivas e determinados xeitos de traballar, tanto por parte dos servizos como por parte dos equipos. El presentouse no 2013 xa noutro marco normativo, xa cambiou, pasamos a outro debate, era todo o que tiñamos do ensino, pero quero primeiro que se valore, vou dar para atrás, que se valore todo o que foi este periplo de tanto planificación, presentación, como a entrada realmente da relación entre os servizos de normalización lingüística e os equipos de normalización lingüística. Entón, bueno, eu quería, cando falabas das achegas que nos viñan de fora para a planificación lingüística, grazas aos encontros nos atopamos cunha realidade adiantada que nos viña de contornas como Cataluña, e era, por exemplo, acordome da sorpresa que eu tiña cando nos falaban das realidades coas persoas que viñan da inmigración, é dicir, algo que pasaba en Cataluña, pasaban como 10 anos antes. Acordo dunha vez que fora unha vez que coincidimos Quique máis eu nun congreso en Barcelona, eu despois fun vendo todas as cousas que eles comentaban ali como 10 anos despois, non? E cando aquí nos encontros pudemos escoitar xente que nos viña, sobre todo a contorna catalá, nos falaban de como, que facer coa inmigración, que facer para reverter iso, que non fora un problema, senón que fora un valor ao final, como facer para catalanizar, de que fala esta xente, como que inmigra, e salía xente, é dicir, claro, aquí en Galicia non tiñemos ese asunto, ese entre comillas, problema, nos anos 90. Despois vimos, sobre todo nos servizos lingüísticos das áreas periurbanas, onde sí que tuvestes que enfrontarvos con esta nova realidade e, claro, despois decías, claro, os encontros sí que serviron para adiantarnos un pouco a ver como se podía planificar esa realidade diversa que naquele momento non o tiñamos. É dicir, o valor dos encontros como de ir beber fora, pues traíamos esa realidade adiantada. Despois, queredes falar dos plans que se valoraron aquí, a presentación, a primicia que supoñían os encontros moitas veces para presentar plans, estudios, e todo iso, eu lle dou un valor máximo, porque era aquí o sitio onde se presentaban estudos, onde se presentaban o plan, onde se presentaban as novas perspectivas, e era un pouco, bueno, aquí o sitio onde se parían, supoño que se venían xentradas fora, claro, pero aquí se vían a luz, non? Bueno, sí, eu estou completamente de acordo. Antes que comentaba que o ensino xa tivera formación, que a xente dos servizos que carecía de formación, pero no ensino dende anos 70 e pico xa aos coordinadores, aos membros dos equipos tiveran formación, bueno, regular.
Eu teño a sensación, creo que a formación recibida foi sempre relativa e particular. Si houve unha formación seria no momento de creación dos equipos. Eu recordo unha charla de Elena Villar Janeiro que no ano 92 nos explicaba como facer un proxecto de fomento do uso do galego. Visto con ollos actuais, seguramente sexa algo moi rudimentario, pero xa naquel momento se nos falaba de avaliación da situación de partida, enquisa sociolingüística, ámbitos de actuación, responsables das medidas. O ano seguinte, recordo tamén unha xornada que se falaba, estaban celebrando os PECs, os proxectos educativos de centro, e falábasenos tamén do papel que a lingua, o papel normalizado da lingua nos proxectos lingüísticos de centro. A partir de aí, as xornadas da SPK que comentas, eu recordo que teño era que eran máis ligadas a cuestións, a xornadas de lingua e de literatura, cuestións didácticas, non? O que eu boto en falta, sobre todo, é a formación en planificación, a sociolingüística, é isto que nos ofrece o Consello. A partir de aí, a Administración establecera, a partir do ano 93, establecera uns encontros para os membros dos equipos que duraron, eu o último que asistín foi o ano 2000, eu creo que nese momento que non houve máis. Pero foron perdendo paulatinamente pulo. A filosofía inicial coa que naceran foi dando paso, presentábanse iniciativas, recursos, e foron derivando incluso a cuestións máis relacionadas con cuestións culturais, que estaban moi ben, pero que quedaba un pouco fora do que era a formación dos dinamizadores e o papel que se asignaba aos equipos. Logo... Olga, quería comentar unha cousa sobre a coordinación, o equilibrio inestable que supón a visión da lingua dende a perspectiva da formación e desde a perspectiva normalizadora. Que creo que nos 20 anos que levamos, non sei, Susana, a mellor que ten os programas un pouco máis na cabeza, ou Tina, que fixo aí un estudo moi pormenorizado, creo que non debe haber unha soa charla, conferencia, mesa redonda, que tratara sobre a calidade lingüística. Pero sempre desde unha perspectiva moi desde o ámbito da normalización lingüística. É dicir, porque ás veces, a ver se me explico ben, o obxectivo son diferentes. Nos ás veces nos chaman para falar de calidade lingüística dentro da administración. Sí que temos que traballar moito a calidade lingüística, pero que temos que procurar o obxectivo da normalización lingüística, é dicir, que a xente non vexa na calidade lingüística un problema para dar o paso para expresarse en galego, que é un dos primeiros argumentos para a non galeguización dun individuo, dun servizo ou dunha institución. Entón, sí que creo que logramos, a mí gustaríame que os encontros estuveran máis persoas dentro do equipo de equipos de normalización lingüística aquí. Fixemos o intento para facelo, pero eu creo que aínda nos queda moito traballo para facer por diante e creo que teremos que atopar un programa, uns encontros que nos vayan para os dous pés, para o ámbito formativo de verdade e para o ámbito da planificación de verdade. Olga, sí. Quería acabar, Olga, creo. Sí. Claro, falaba do ano 2006, por exemplo, son uns encontros que recordo especialmente, claro, era cando se presentaban, pois parecía que un antes e un despois, unha nova etapa para o mundo educativo, canto a lingua. Aparecían os seminarios de dinamización lingüística no ensino, aparecían as coordinacións territoriais, aparecían materias de planificación, aparecía un novo decreto que incrementaba e potenciaba o uso da lingua no ensino, unha serie de elementos que contribuíron a dinamizar os equipos de dinamización lingüística e de normalización lingüística que naquele momento estaban un pouco esmorecidos.
un pouco desactivados. Eu non quixera rematar con algo que nos quedara mal sabor de boca desta tarde, non é con algo negativo, pero creo que hai que ser realistas e creo que hai que falar de cal é a situación dos equipos de normalización e dinamización lingüística na actualidade. Entón, onte comentaba que me encantou, que non recordo como se chamaba, Mercé, pode ser? Comentaba que algo que me gustou, que dicía a administración, cando quere que se faga algo, faise. Vale? Entón, non sei se coñecedes, hai un proxecto da administración neste momento que a min que miro con aplaudo e miro con orgullo e miro con moitísima satisfacción, que é o proxecto de fomento de lecturas, o proxecto de bibliotecas, o Plan B, vale? Da Consellería de Educación. Convido-vos a todos a entrar na páxina. É unha auténtica maravilla. Hai recursos, hai materiais, hai guías de boas prácticas. Bueno, é un mundo ben pensado, é feito con amor, é feito con interese. É correcto coa cuestión lingüística, promoven perdón. Pois, bueno, nada, que é longo o que quero dicir, nada. Quero dicir que os equipos de normalización e dinamización lingüística foron durante un tempo os centros dinamizadores da vida dos centros. Neste momento, os equipos están sendo desprazados polos equipos de bibliotecas escolares, que está genial, que é algo que é magnífico, pero que non ten que ir un en detrimento do outro. As bibliotecas escolares, por exemplo, neste momento, teño datos de orzamentos e demais, bueno, a mellor non podo ofrecelos, non? Pois era interesante comparar unha cousa e outra, non? Entón, nos proxectos, por exemplo, digo que é moi interesante, pero nos proxectos que deben de presentar os centros non se contempla para nada a cuestión lingüística. Non é un elemento, os proxectos das bibliotecas escolares non teñen que potenciar a lingua nin a cultura de Galicia, vale? Son respetuosos coa lingua, pero non é un punto que se valore. Os equipos de biblioteca están formados por profesorado diverso que en ocasións é sensible coas cuestións lingüísticas, en ocasións non o é. Bueno, os equipos neste momento están un pouco deixados a man de Dios, sen orzamento, sen formación, daqui habería o mellor que sería maravilloso que pudera salir algo para reincorporar, bueno, pues, aí anotamos para o futuro, para os próximos 20 anos, hai que arrancar ca idea de Olga. Aquí que creo que querías, non, dámoslle para acabar, porque só nos queda valorar os encontros como presentación de recursos, que houve moitas sesións desas, se cadra todos creo que temos que valorar, non sei se a gente quere facer un comentario rápido sobre o nacemento e a aparición dos Proxecta e da Artesa, non sei se queredes facer algún comentario, todo o que houve durante todos estes anos, aí así fixen unha pequena recollida, pero creo que foi moi importante que fose tamén un espazo para presentar dunha forma diferente determinados recursos. Houve moitas experiencias que xa paso, encontros con outras comunidades que xa comentamos aquí, primeiro de Cataluña, despois de Euskadi, tamén de outras realidades próximas a nós, incluso veu xente de Asturias, do Valenciano e demais. Houve encontros coa mocidade, houve espazos diferentes, que eu creo que aquí Nel quería comentar algo sobre a mudanza de espazos, non que era sempre algo no que ele insistiu moito, e deixamos aí un segundo para facer aí unha... porque este formato de sofá e de xente... Mesturo o da encontros coa mocidade porque hai dúas cousas. Unha é que se trouxo por primeira vez xente que non traía charlas ao formato ao uso, relatorios preparados, senón que viña xente contar a súa experiencia. Pois no ano 2012, cando viñeron estudantes de bacharelato, conducidos por Isabel Regueira, por Belén Regueira, foi algo novidoso. Tivemos máis tarde, no 2016, aquela xente toda que participara nos grupos de discusión con Luis Quintín e que tamén viñeron aquí facer un simulacro.
Estaba un pouco, os de Luis Cuntín estaban aquí todos un pouco máis amoreados, aqueles do 2002 estaban no formato que nel lle gustaba, non? A ver, Tina disto porque nos correos previos preguntou tamén que vos parece o espazo físico dos encontros no Consello da Cultura. Entón, eu comentaba que sempre nas organizacións previas, nas comisións técnicas, sempre insistía moito unha no do café e outra no do espazo físico, non? Por iso, algúns anos se levou para xornalismo, eu creo que moi acertadamente, noutro espazo, dixo eu, pero tamén estaba Manolo Bermúdez sempre aí nesta filosofía, non? E un dos problemas que poñíamos neste espazo, ademais de cuestións técnicas de aparcamento e tal, era esta mesa, non? Que non é o formato máis axeitado que haxa unha mesa diante, que nos podemos comunicar directamente de pé ou sofás, que son cousas de detalle, pero que ao final para cuestións comunicativas e de formación e tal influen. É unha anécdota nada máis, pero Manolo Bermúdez estivo aí moitos anos insistindo niso. Hai que valorar os sofás tamén, non? Temos que valorar. Se eu, por non repetirme, nós, Nel máis eu, porfiamos moitos anos en que o espazo era inmellorable nas vistas, porque calquera que mire por aí, por esas ventás, pois verá que é un sitio único. O espazo non está mal, pero para a comunicación que nós pretendíamos, que era que fose moi activa, moi participativa, que non houvese unha elevación por parte do que actúa e por parte do que non actúa uns centímetros por debaixo, pensábamos que tamén as formas eran que son importantes, non? Pero, bueno, non o conseguimos outras cousas. Conseguimos que haxa auga para que a xente poida sentirse como na casa. Sempre foi unha idea da comisión que a xente se sentise moi acollida, que se sentise moi ben cando viñera aquí. Dámonos moita rabia con isto da crise que nos limitaron a posibilidade hasta do café. Dixemos, pero e non haberá para auga? Isto é bíblico, o da auga, darlle de beber ao sedento. Bueno, non, pois ao final conseguimos a auga, non? E isto era un pouco coa idea de que a xente que fai kilómetros para vir para aquí, ás veces con vidas complicadas, porque deixan familias sen atender e todo iso, por estar aquí, por compartir, pois a esta xente hai que darlle auga. Bueno, estamos moi contentos con esta... Pero, bueno, sempre coa idea de que a xente que se acercaba a Compostela, que se sentise, para vernos entre amigos, que non deixara de falar porque tivese sequidade na boca. Ben, e acabamos, xa me acordo, pois con, que xa non vou deixar que valoren, porque esa sí que vai ser positivamente, con estes fins de festa que empezaron non desde o principio, pero que houve e que hoxe tamén imos ter, non? Esperade que isto saltouseme, pero... Aquí, estou olhando para atrás, en vez de para diante, perdón, é que non estou afeita a este aparato. O fin de festa era este, non? Que empezaron, pois, aí desde o 2009, houve varias actividades lúdicas ao final, que eu creo que a todo mundo lle gustan e dan un peche así moi agradable a uns encontros que dan moito de sí sempre. Entón, a non ser que alguén erja a man para comentar algunha cousa, vos se queredes comentar algo sobre o fin de festa, deixamos aquí con Federico Pérez fora de xogo, que era para as 7:20 e xa nos pasamos uns minutiños, non máis, fomos bastante... Así que, se hai algunha cuestión, senón... Ben,
Funciona. Sí. Ese non. Hola, sí. Sí. Vai falar de pé. Queres un agua, algo? Había un vídeo que creo que me mandaron. O vídeo era para agora. Era para o final. Está descargado. Vale, pois teno preparado por se acaso non teño claro que tampouco, se non xa cho pido, ainda que vai así. Escoítase todo. Vaya cabróns todos, non? Boas tardes. Bueno, está moi ben o da auga, Manolo, pero xa estamos en hora de viño. Así que xa pasamos, temos que mellorar algo. Fora de xogo, a verdade que estou un pouco fora de xogo porque cando me chamou Susana dixeu, a ver, de que falo? Pois falarei do día que cheguei a Santiago con miña nai, facer a matrícula. E dixen, mamá, vou facer filoloxía galega. Ai, Dios mío. E non podías facer historia como a tua irmá? Digo, mamá, eso non vale para nada. Bueno, agora está casada con un cantautor cubano, o sea que igual algo tamén vale. Pero, este é pos que a conocen. Bueno, dixo, bueno, mamá, eu que sei, pero polo menos fai inglés ou alemán, pero gallego, dixo, sabes todo o que hai que saber, xa o falas. Bueno, pero eu penso que é fácil de aprobar. Hasta que cheguei á facultad. Bueno, claro, as xornadas estas van de lingua e deporte. Eu deporte na facultade non facía moito. Agora sudar. Era entrar Ramón Lorenzo pola porta e veña a jotear. Acórdome dun curso monográfico de poesía con Iris Cochón tamén, que me dixo ela, mira, tes que intentar ler a poesía sin que pareza que estás lendo as instruccións da lavadora. Home, era estirpe de Ferrín, era jodido. E despois, claro, cando Quique decía o caso gallego, e todos, dixo gallego. Aí xurabas, aí caía a chajota. No, pero, dixo, pero estamos aquí nunha facultade. Non pode ser. E, bueno, pois así foi como empezou o meu periplo. Non sei, eu considero que a lingua hoxe en día, sobre todo o galego, relacionando co tema, falar galego é un deporte de risco, así que temos abondo con mantelo, non? Eu quería dedicar esta pequena disertación a Galiza bilingüe porque gracias a eles seguimos existindo, porque seguimos loitando. Bueno, eu xa vos digo, empecé así co tema do galego. E dixen eu, chamaronme un día, oye, mira, que fai nos falta aquí un lingüista aquí para Mareas Vivas. E dixen, un lingüista, eu conozo a Chomsky, a Saussure. Eu podo vos decir como é o Seseo e a Geada, pero, sí, home, sí, eso máis ou menos. Claro, xa me acojonou, un lingüista, carallo. Esa xente cobra, hostia. Ou Charo, ou Kiko, pero entón, eu empecé un pouco a pouco, funme metendo así no tema do audiovisual, pouco a pouco, e dixen eu, carallo, estáse ben aquí traballando tal, pero como actor gánase máis. E dixen eu, este é a viña. E xa me metín de actor. E foi pouco me valeu o galego. Eu acórdome o día da cea de fin de carreira que nos dixo Ernesto Seoane, dixonos, sodes unha promoción boa. A verdade é que sí. Non sei se traballaderes moitos do galego, pero e ao final, pois, bueno, hai 3 ou 4 mestres e o resto, pois, estamos xornalistas, actores e camareros. Hai camareros, hai bastantes. E, bueno, pois, boa, non sei se foi, pero polo menos somos simpáticos. A mí o galego valeume para ser actor. O actor, a interpretación valeume para ser directivo do futsal. Por eso estou hoxe aquí, Susana tivo a ben chamarme. E nada, pois quería falar un pouquiño de como o deporte entrou en Galicia, non? E como nos relacionamos os galegos co deporte.
Vos sabedes que Galicia foi fundada por Breogán, non? Sí, sabédelo. Só de xente estudiada, collo. Tiña pensado que houvese máis xente nova, pero a xente nova non ven a estas cousas. Tampouco viñe eu cando tiña 20 anos. Breogán fundou Galicia, fundou en 7 días, como se fundaban antes as cousas, como a terra, non? Cando Deus fundou a terra. Pois Breogán fundou Galicia en 7 días. O primeiro día, o luns, creou a terra, a parcelaria. O segundo día creou a auga. O terceiro día parecíalle pouca auga e creou outra pouca, pero viña do céu. Madre que o pariu. Pois se llaman os xoves os callos, creou. Los jueves callos. Isto vai a Santiago. O venres creou o luar. E mandou o seu Mesías na terra. E ainda sigue o cabrón. O sábado creou a comida galega por excelencia, que é o churrasco e a tarta helada, e creou o deporte, que é o tute cabrón, é o noso deporte. E depois o domingo non tiña nada que facer, aburríase e dixo, que fago eu agora? E creou a repetición do luar. É máis o Galicia en goles, pero bueno. E nada, pois así foi como naceu o deporte. O deporte en Galicia, pois hai deportes de todos os tipos, non? Bueno, a todo isto quedou bonita Galicia, non vos queixaredes. Mirade para aquí. Home, está a catedral sin recebar, pero bueno, isto non axuda da Unión Europea que receban a calquera ano. Quedou bonita Galicia, a mí gústame. Home, cando creou Galicia facía falta xente, non había xente, non había, era moi bonita, había unhas costas preciosas para entrar así ca planeadora, había uns montes preciosos para chantar eólicos, non había eucaliptos aínda, non sabemos que nos trouxo. Pero bueno, había de todo, ríos, regatos, vistas dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Había de todo. Bueno, pois aquí en Galicia o deporte en sí, da primeira constancia que se pode ter do deporte é alá polo século, non recordo agora, 13, 14, o surf. O surf dixe que é un deporte que naceu na Polinesia. Mentira. O surf xuntaros un día Mendiño e Martín Codas a furgoneta e dille Mendiño, como é? Xa non se me acordo, carallo, agora metíme no lío. Non, dixolle Martín Codas, ondas do mar de Vigo se vistes, meu amigo. Claro, iban facer surf os cabrón, se quedaban ali. E o outro decíalle, como lle decía? Ai Deus se berrá cedo. Non era se virá, era que estaba perdido no mar e berraba. Ven, cabrón, ven. Claro, Martín Codas despois meteuse a bodegueiro tamén, ele estaba chupando todo o día. E foi así como naceu o surf en Galicia. Despois, o tenis é o deporte moi galego tamén, o tenis, sobre todo cando ese momento de devolver a bola. Venche a pelota e devolve a bola. Este rollo que van moitos tenistas que en galego somos máis ei vai. Veña! E aparte eu creo que é unha forma moi boa para practicar as 7 vocais. Por exemplo, dependendo do grado de forza que lle des. Ese é cando vai con intención a pelota. Despois está o pechado. Cando non chegas. Está o aberto. É cando estiras moito a perna e abres de todo xa. Despois está que é cando ven unha bola jodida. E despois está o que compartimos co portugués. Que é o que compartimos sobre todo con Cristiano Ronaldo, que é o Claro, que é outra cousa que nunca entendí moi ben o de Cristiano Ronaldo, é en xeral o dos xogadores portugueses ou brasileiros que veñen a xogar aquí e falan en castelán. Pero fala de portugués, coño, que é o mismo. Pero non, eles empeñados. Si el partido foi a la equipa, jugou moi bien e entonces... Pero fala normal, joder. Sei que normal non é a mellor a descripción, pero é o que eu teño dúas nenas e digo, cando estamos no parque, e digo, pero falalle normal que non é tonta. Claro, sei que non lle podo decir, porque despois ven a nai, que le dijiste, mija? Que le dijiste? No, nada. No, nada, joder, nada. Tú eres del de la tele, no. Sois todos del bloque en la gallega. Sí, señora, sí. Sí. Sobre todo del bloque, ya se lo digo ahora. Pois así, dille así, falalle gallego que a rapaza entende, non é parva. Bueno, pois ese é o tenis. Do tenis xa falaba tamén Rosalía de Castro. Vos sabedes este invento que hai para ver se a bola entra ou non. Isto que chaman ojo de halcón.
Eso xa o cantaba Rosalía. Non che teño medo moucho, moucho non che teño medo. Aquí en Galicia poñemos un moucho mirando. Dios, é falar de moucho acordarme de Alonso Montero. Sempre nos falaba do moucho e do ferrocarril de Curros Enríquez. Pero co que lle costa decir esta frase, mira que a repite 20 veces na mesma. Cago en Dios, di o tren, coño. Pero, que máis? Deportes galegos. O fútbol, por exemplo, o fútbol, que eu para min falar de fútbol é falar de Arsenio Iglesias. Arsenio Iglesias, as rodas de prensa de Arsenio eran maravillosas, pero xa por parte dos periodistas. A primeira pregunta era, Arsenio, que? E Arsenio dicía, bueno, mucho que decir, pouco que contar. Eso foi o día que perdemos a Liga. Sí, tiña razón, meu vello. Decía ya nos adestramentos, alá no campo da Torre, decía ya López Recarte. Recarte, mirar e centrar, no centrar e mirar. Era unha forma de chamar, mira que és burro, macho. Arsenio era fantástico. Bueno, ok, David, que había que traer unhas xornadas destas e tal. Pero, bueno, antes que falaba do tema das vocais, da apertura, eu realmente teño unha teoría que o grado de apertura é un tema moi sexual. Por iso propoño para o ano que ven facer unhas xornadas de lingua e sexo e aí xa veño a explicar de onde ven a apertura, non? De máis, menos, a lingua é importante, claro, do sexo. E nada, pois, que máis deportes? O ciclismo, por exemplo, o ciclismo é un deporte moi galego. O ciclismo é maravilloso, porque eu ando moito na bici e vou por aí e pérdome. Pérdome porque agora pañen estes aparatiños así no manillar, ou como se chame, non sei, ha de ter un nombre... Ti colles unha bicicleta, antes era Catalina, Piñón e fora. Agora é Latija, non sei que, tal, tumba, é un Cristo. Pois ti vas na bicicleta, pos un aparatiño destes, un que lle chaman o GPS, pero ese é un atraso. En Galicia ese é un atraso. O GPS é un atraso. Nós temos un sistema de navegación moito mellor, que é o GPM. Sabedes, GPM. Guíate por min. Que ti vas ca bicicleta, por unha pista, e perdeste, porque te perdes, sabe, un cego que te perdes. Entón, xa, aminoras e tal, vas así al gamodiño, e ves que ven unha vella cun carretillo. Un carretillo, cheo de coles ou de leña ou vacío, porque a vella o que anda é o cuento e anda todo o día co carretillo. Xa ves que ven a vella co seu chalequiño fosforito que lle roubou ao neto ou ven con estes polares de Quechua que fixeron moito daño, de Catrón fixo moito daño. 30 de junio ou 10 de julio é a vella co polar de Quechua. 30 grados, é a vella co polar de Quechua. Joteando que parece a ferventa do Ézaro. Paras, hola señora, que tal? Mire unha cousa, para ir para Firmistáns, é loja que queres ir ti a Firmistáns. Non, me que ando facendo unha ruta que dei con a xente para despois tirar cara a Padrón, porque, bueno, despois pararemos en Padrón, que comeremos ali, que sei que se come ben, a xente é moi amiga de falar, Bueno, pero se me pode explicar como fago para ir para Firmistáns, pois agradezo, porque quedamos así eu que sei, na volta das 9, como fago? Tranquilo, que presa tes? No, pero se me pode... Que teño que ir por ali? No, un pouco máis adiante. Ves aquela casa que hai ali? Sí, pois aquela é a nosa casa. Sí. Bueno, non acabamos aínda porque meu sobrinho está en Suíza e aínda non acabamos, pero está o portal marrón, está a ver se o limpamos e tal. Ti tese casa? Eu teño, claro que teño tamén. Aí, pois, alégrome ben. Bueno, e despois temos un hórreo detrás. Non, despois que teño que facer? Non, despois sigues outro pouco por ali e vai salir un can que vai ir ladrando atrás tú a 2 kilómetros. Eu, bueno, lástima tamén. Bueno, pois moitas gracias. Espera un pouco que te me faz unha cara conocida.
Ti non será lo da... Esta, agora ao falares, sí, conocinche, és ti. No, señora, non son. Que és ti? És ti o de Padre Casares, que non son, señora, que non... És ti, és ti. Que non, señora, marcho, que damos para comer e tal. Que das para comer, alogo tes fame? Tranquilo, home, que che boto uns cachos uns oviños na casa. E se non, dijo a miña nora que che cante un pouco de caldo, que temos caldo dai 2 semanas. Ai, a miña nora, que tan boa é, Dios mío, que tan boa é. É guapa, traballadora, limpa, educada. Non parece que viñera de Colombia. Entón, aí xa é cando marchas, manda a vella a tomar polo cu, con perdón, e tal. Ese é o noso sistema de navegación, non? Pois aí generas, bueno, ese tamén, a vella sola ou as 3 vellas sentadas ali na parada do autobús. Gracias, Diputación da Coruña, gracias por esas marquesinas, Diputación, Caja de Ahorros esas, ali hai auténticos fervedeiros ali. Aquelo parece o banquillo deportivo do que se fala ali. É unha maravilla, é como te enteras das cousas, é o noso sálvame de luz, eu chamo sálvame da luz, porque é onde te enteras de todo. Bueno, que máis deportes hai? Están os deportes de risco, por exemplo, ser do Deportivo. Están os deportes de motor, o contrabando, por exemplo, estes días tan en boga con Fariña, ou a Fórmula 1, vos imaginadevos ao mecánico de Fernando Alonso, que fora de Melide. O tipo me teño de prisa, venga, rápido, tranquilo, tranquilo, co pelillo na boca, tranquiliño, O coche sal de aquí cando eu diga, vale? Tranquilo. E xa che dixo agora que non vai ser hasta dentro de 2 semanas. A xunta da culata que dá vergonza. Que queres? Que tes? Venga, rápido que pierdo la carrera. Que carrera si tienes como Cifuentes? Non tens nin máster, hostia. Por darte un saludo para Cifuentes desde aquí, para Cifontes, porque todos cometemos algún erro destes na nosa vida. Eu acórdome unha vez nun exame con Salgado, un exame de Rosalía, íbamos o máis outro, era o aniversario dun compañeiro, e xa fomos, as botellas eran para despois, pero bebémolas antes. E xa fomos ao exame, fomos algo chispas. E claro, eu cheguei ao exame, puxeme a facer no exame, e tal, e digo, carallo, estamos salindo bastante ben. Este non contaba eu con isto. E tal, de repente dime Salgado, Pérez, que pasou? Que pasou? E dixo, carallo, justo, lle estame facendo olliños e tal. Entón, miro para lado, e tiña os apuntes todos ali, me cago en tal. Estaba tan borracho que non me acordaba que levara os apuntes a tal, pero bueno. No, eu hasta copiei pouco, de verdade, copiei pouco, así, xa se me nota tamén. Eu, estudiante bastante mediocre, eu copiei unha vez na máis, por Dios, e salírame ben o exame, salírame moi ben. No, copiaran outros por mí, salírame tan ben, o pasa que eu emborronchaba, tachaba moito, escribía por debaixo, entón pasei yo a un compañeiro, isto non contedes fora daqui, pasei a un compañeiro, e claro, vi uno todo tan riscado, tan emborronchonado, dixo, onde vai o meu exame? Joder, rompino, pensei que era o borrador. E saquei un 3, imaginádevos, puden sacar un 6. Era con Ramón Mariño ese exame. E nada, pois xa vos digo, esa é a miña experiencia así cos deportes, eu non teño pouco máis, porque eu realmente criei-me nunha taberna, e mira, que casualidade, que curioso, hoxe que venme ben isto, eu criei-me nunha taberna, eu hasta non sei, hasta os 12 anos non sabía contar hasta 10, eu contaba as 3, 4, 5, 6, 7, sota cabal e rei, non sabía os números. Criei-me nunha taberna, así, aí é onde aprendes da vida, onde aprendes a botar pecados, aprendes de todo. Eu, xa vos digo, de pequeno, claro, facías as cousas que facías na taberna, daquela non había Fanta nin Coca-Cola, había viño, caña e coñá. E ti con 7 anos ibas así para a casa, abaneando. E bumba, tua nai daba, che doía a barriga, e tua nai doía a barriga, que che daba? Ginebra, para a barriga. E tiñas unha moa picada e poñíache coñá con algodón, e dicía eu, mamá, deixo o algodón, que o algodón fai mal. Era así a tua infancia. Despois empezaron a vir os dibuxos, non? Oliver e Benji, xa que estamos no deporte, Oliver e Benji. Que dibuxos, Iba Oliver, dáballe unha patada ao balón, e hasta que baixaba o balón, dábache tempo a comer 4 bocadillos de chourizo. Que dibuxos. Non como agora, Peppa Pig, unha porca que fala. Que ten unha amiga que é unha ovella que fala tamén, e outro que é un can que tamén fala. Pero despois van ao estanque de excursión, e os patos fan cuá. Que pasa, que o pato é gilipollas ou que? O pato é tonto, non? Mira tío Gilito. Pero eu xa vos digo, criei-me nas tabernas. A taberna era ese sitio onde por dentro da barra había unha vella
e con ese mandilón así estilo mucherucha, ese mandilón, as uñas cheas de merda, pero negras, que pedías un viño blanco e chejaba clarete á taza. Metía o dedo así dentro e tal, pero despois íbamos de fora, collían o viño e de clarete pasaba a tinto, que tiña máis merda que ela. Maruja, non se sabía se era unha muller, un home ou falete, porque falaba así. Sí, despois por fora da barra estaban os 4 ou 5 parroquianos de sempre, non? E estaba o que todo sabía, todo entendía, Blababá, que traballou estuvo no Gran Sol, que estuvo na selva, casi o come un león, dio do lado, lástima, me cago en tal. Bueno, que recorreu o mundo, despois estaba ao do lado o que non decía nada, só decía se fora tomar polo loco. Depois estaba un terceiro que é o que di que sí a todo, sí, hasta que decías, Manolo, hoxe pagas ti esta volta? No. Depois había un cuarto en discordia que estaba ali arrimado, que non sabía se era atrás a perras ou se estaba dormindo o borracho, que era Manolo de Xaniño, de Ordes, que quedou no pilón e ali quedou. Bueno, eso era o que había nas tabernas. Eu, a verdade, que aprendín moitísimo dali. Esos almanaques das tabernas, suministros, órdenes, te lo desbrozamos todo. Unha chavala en pelotas cunha desbrozadora adiante. Diste, isto que é? Isto, claro, heteropatriarcado total, non? Claro, entonces chegaban, os tipos se vacilaban a vella. Carallo, Maruja, que cachonda estabas daquela, E di ela, sí, moito lle teño desbrozados collóns a teu pai. A vella non había Dios que a jodera. A vella era, chegou un madrileño un día, así, o típica chulería dos madrileños, non? Os madrileños que che din, joder, que acento tenéis los gallegos, non? E ti escoitache este payaso, ti oiches este. Que acento, es que sois, de verdad, sois máis, de verdad, tenéis así, non sois como los andaluces, non, menos mal tamén. Menos mal. Chega o típico madrileño pola porta, así, todo, tal. Hola, ¿tiene algo para picar por aí? E a vella, claro, a vella era, non había Dios que a jodera. ¿Tiene algo para picar? E di a vella, teño. Sales para aí para atrás e vas a ver un trotor de leña de carballo. Vas a estar picando leña toda a tarde. A vella era un milagro de muller. Bueno, xa vos digo, esos os baños das tabernas. O baño da taberna, sabías onde estaba o baño non porque puxera WC. É que vías unha porta e había un regueiro de agua de 3 metros. Bueno, de agua e de todo. Entón, entrabas, estaba o típico baño de pedaletas, baño turco deste. Claro que se te poñías nas pedaletas, salpicabas a Dios. Entón, claro, xa te poñías así para mexar e tal. Esta postura que temos os homens que vedes por aí e tal, ven de aí. Claro, xa para facer de vientre xa non buscaron nin contar como te poñías, de todo. Non sabías que facer. Ese día que non comeras callos, que aquilo parecía un bote de nocilla cando acabas. Todo pola beira. Era un milagro. Pois para limparte, claro, non había papel nin nada. Entón aproveitabas a inercia da cisterna que baixaba, entón ao rebotar facías como as mulleres, baño checo. Bueno, ese é o deporte da vida, aí é onde te educas, non? Onde te crías. Entón, despois así foi como foi un pouco a pouco. Claro, isto chegou a aquela época na que apareceu a televisión de Galicia, no 86, primeira emisión, foi un informativo ás 3 da tarde, creo, hasta non me acordo quen fora, pero, claro, tiñan así un falar extraño, estaban os vellos ali na tal, boa tarde, benvidos á Radio Televisión de Galicia, en de xamais e tal, e os vellos non se enteraban de nada. Que merda dixo? Non sei, non me digas. Despois, menos mal que chegou sin chanco de cuiño, e a xente xa entendía máis, e tal, e John Wayne entrando na porta, entrando no bar, e tal, dándolle a porta, e tal. De quen é ese cabalo que está aí fora que lle mete o hostia e que lle aparten os dentes en Coristanco? Eso xa se entendía máis, eso xa se foi entendendo máis, non? Pero hasta daquela non facíase no raro escoitar o galego na televisión. Entón, bueno, pouco a pouco, na televisión e na radio, porque, olha, eu son un amante do deporte, valoro moito a Radio Galega, o traballo encomiable, Galicia en goles, tal, pero a veces pasámonos de galegos. Cando oes isto de un entrenador, cando falan de dar gañas, danme gañas de, danme ganas de apagar a radio. Ou cando din o deportivo, o sono do deportivo, digo, o sono non, o sono é un pesadelo, este ano me cago. Entón xa nos pasamos hipertraducindo, coño. Ou cando collen unha palabra e utilizan faciana para todo. Doulle na faciana, a faciana. Joder, di cara algo, joder. Di cara que non pasa nada. Ainda que se pareza ao castelán. Xa está. Principiou na Malata.
Non podes decir comezou tamén, ou empezou. Non, principiou. Todo principiou. Pero, bueno, é unha raza. Os comentaristas deportivos son unha raza como os cantantes de orquesta, son outras. Sí, hola, sí. Hola, sí. Un día estuve media hora dicindo, hola, que queres? Ven tomar algo, pero sí, hola, sí, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dios. Pois, outra raza moi chula é a das caixeiras de supermercado. Moi bonita tamén. Esa caixeira que chegas ti ali, que a conoces de vista, Elena de toda a vida, vela, está traballando aquí Elena, e de repente, oes, así cae un barullo de xente, así amontonas algo de choio, e oes, Pili, caja 4. E miras, e dices, me cago un tal, pero esta chavala que lle pasou. Pili, caja 4, por favor. E va a salir onde ela, Elena, que tal? Ai, hola, Federico, que tal estás aquí? Sí, estou. É que me dixen, esta rapaza dou unha volta ou pasou algo. Elo, no, hincha ora, Pili, caja 4. Ai, bueno, me que... Tal, pero que ti dices, no, as vacas non lle falabas así, non decías, morena o rejove. Nin lle decías, o campas a Trotsky ou non ve la vara. Son... Entonces, bueno... Pero, por eso mesmo, a xente que, eu que sei, os que estamos aí nos medios así públicos podemos facer moito máis aínda, non? Así que eu foi a miña pequena contribución, espero que vos gustara. O ano que ven se hai lingua e sexo, conta comigo. Traerei a Mónica Levinsky a ver o que se pode facer. E nada, eso, intentaremos que non haxa mesa para o ano que ven, nel. Aínda que saibas que o meu pai é o que fai isto, entonces queremos cobrar todos, vale? E nada, poden traer unha peza preparada, pero hasta non sei, dixe, o hino galego pareceme moita cousa. Empezar con unha pregunta, non pode acabar un hino que empeza con... Non pode acabar ben un hino... Imaginadevos o hino galego, coño, o día da selección galega, en Navidad, agora xa non hai ese partido, pero o hino da selección, que din os rumorosos, é que non nos vexo. Non vexo a Fran, a Michel Salgado, que din os rumorosos. Agora, se me dis, echo un andar, miudiño, eso vexo máis. Ou unha vella no tempo dos mouros, fixo da cona unha plaza de touros. Eso relaja máis, os xogadores van, que por certo é unha canción dedicada a Manuela Carmena. Bueno, nada, non sei que máis contarvos, que levo algo de presa, por eso apurei así un pouco, porque agora marcho pa Luar, que hai que seguir facendo patria, non, de todo isto. Nada, espero que o pasarades ben, espero que o ano que ven axalos máis de xente. Supoño que marcharía moita xente porque xa había que viña eu, pero bueno, despois do que ensinou a Itina, primeiro ano Celso San Martín, despois outro tal, vai baixando o nivel bastante. Así que po ano que ven, pois non sei. Igual ven martes e 13, xa que volven. Vale, moitas grazas a todos por aguantarme e ata sempre. Xa sei que agora poñerse con conclusións e con clausura rebaixa demasiado o ton, casi debía facelas Federico. Pero bueno, pero tócame a min, non? Ben, a modo de conclusións moi rápidas, eu creo que podemos establecer como 6 puntos de conclusión, non? Un ten que ver, mesmo co que xa se dixo na apertura das xornadas, é dicir, que o deporte é un espazo que estimula e que promove a identidade comunitaria, porque forma parte do día a día, porque está implicada na historia local, porque forma parte dos afectos, etc. Por tanto, é un espazo que nos deberíamos aproveitar non solamente para a práctica deportiva, sino tamén para outros factores que teñen que ver coa identidade e coa cohesión social, non?
pregunta de se o deporte fala galego ou non fala galego, realmente nos responderon aquí durante estes días con claros e escuros, non? Por un lado, vimos que efectivamente hai ámbitos nos que a lingua é algo natural, flúe de maneira natural, tanto en algúns territorios como tamén en algúns deportes, algún tipo de deportes, tanto tradicionais, sobre todo tradicionais, pero non só. En cambio, noutros espazos, noutros territorios, vimos que efectivamente que hai unha carencia de uso do galego que non é máis que o reflexo da carencia de uso que se dá tamén na sociedade en xeral neses mesmos ámbitos, non? Dixéronos tamén que polo deporte se chega á lingua. A lingua o deporte como un ámbito de socialización no que na medida en que ese ámbito estea galeguizado tamén os que se chegan a ese ámbito se galeguizan, non? Aí, bueno, creo que tamén quedou bastante patente o exemplo, o espello que pode ser a práctica lingüística destes deportistas de élite no que moitos rapaces e rapazas se ven recoñecidos o que quixeran emular, pero tamén no papel que deberían prestar os adestradores e adestradoras, e aí realmente tamén, como diremos despois, hai un déficit. Tamén dentro deses claros escuros está o feito de que, aquí denunciado por algúns dos participantes, de que ás veces a través da prensa non se visibiliza o uso real do galego no deporte, non? Algúns dos deportistas de élite, sobre todo, fixeron ver que a pesar da súa práctica continua en galego, logo iso non se traslada ao conxunto da sociedade porque os medios de comunicación traducen de maneira bastante sistemática, incluso medios de comunicación que naceron para ser medios galegos e en galego non sempre visibilizan e, por tanto, non contribúen a amplificar na sociedade ese uso que moitos deles fan. Tamén se puxo de manifesto, e creo que isto é tamén un dos puntos escuros, a carencia de materiais, tanto materiais para o ensino regrado, como para a formación de técnicos que poidan logo funcionar como monitores, adestradores, etc. Carencias de tipo terminolóxico, carencias de vocabularios específicos mesmo para utilizar dentro do ensino destas materias e tamén unha carencia de formación en actitudes que moitos deles botaron en falta para logo poder desempeñar ese traballo que ten a dificultade continua non soamente de vocacionar para o galego os seus alumnos de calquera idade que teñan, sino ademais leva engadido tamén a práctica logo profesional que a través de moitos destes espazos en que se desenvolve a actividade fan de maneira castelanizada clubes, federacións, etc. Vimos tamén algo que en principio nos chamou a atención e polo menos a mí chamou a atención e pareceume que tamén de algunha das intervencións que houbo non somente foi unha impresión miña, e é que os deportistas mostran unha actitude máis positiva e menos reacia ao uso do galego, entre outras cousas porque moitos deles parten dun medio galego falante, son galego falantes que logo son desgaleguizados cando entra realmente nunha vía que os encamiña cara á profesionalización. Vimos que a práctica non galegófona é máis forte nos clubes que nos deportistas, é máis nas federacións que nos clubes. Por tanto, hai un gradiente que creo que habería que atender porque se efectivamente as federacións son delegación nas súas responsabilidades, nos seus cometidos a Xunta de Galicia, algo debería poder facer a Xunta de Galicia para que as federacións non desgaleguicen o deporte. E se as federacións actuasen como debían actuar, quizás tamén os clubes non se desgaleguicen. Por lo tanto, ese gradiente de menos galego conforme ímos subindo na escala, mellor podría invertirse con moi pouco esforzo e co cumprimento das obrigas debidas de cada un deles. Nos clubes dixéronos ademais algo que chama tamén a atención e é que está máis galeguizado o clube no nivel de directiva
e no nivel de comunicación que no nivel dos adestradores. Parece que o punto máis feble da transmisión lingüística no mundo do deporte está justamente nos adestradores e adestradoras, que parece que son os que teñen máis reticencias no uso do galego, e creo que iso tamén sería unha cousa facilmente solucionable se os clubes estivesen implicados en contratar persoas as que se exixe unha certa práctica lingüística. Puxose en manifesto tamén o valor do deporte e xogo tradicional como un espacio de inmersión en lingua galega. Un espazo en que parece, deses espazos que decía antes, en que parece que o galego flúe de maneira natural. Por lo tanto, xa que sempre estamos reclamando que haxa espacios de socialización en lingua galega, habería que favorecer de alguna maneira este espazo que dá o xogo tradicional en toda Galicia. Eles pedían aquí espazos públicos nos que poder xogar, espazos que son baratos, que, por lo tanto, debería haber. Pero tamén pedían que dentro do mundo educativo houvese algún tipo de lugar para que o deporte tradicional e o xogo tradicional forma parte da práctica deportiva que se fai en todos os niveis de ensino, incluída a universidade. Reclamaban tamén unha posibilidade de trascender non soamente a división entre deporte e deporte tradicional, entre deporte e xogo, senón tamén trascender a esa divisoria falsa entre deporte e cultura. Eles reclaman que a súa práctica non somente unha práctica deportiva, senón que é unha práctica cultural e, insisto, é unha práctica de inmersión lingüística, un espazo de inmersión que tanta falta nos fai potenciar. Desde o punto de vista da administración, creo que o propio secretario xeral que desde a mesa ponía unha certa esperanza na Escola Galega do Deporte como unha posibilidade de solución a algúns dos problemas que se plantexaban. Efectivamente, bueno, pues, se aí hai un motivo de esperanza, esperemos que efectivamente aplaudamos e esperemos a que efectivamente a Escola Galega do Deporte sexa unha solución para algunhas das eivas. No entanto, sendo un pouco máis prácticos e moito máis inmediatos, quizáis eu particularmente contentaríame, creo que moitos dos que falaron desta mesa tamén, con que se fixera efectivo tamén outra das medidas que se comentaron e que parece que a administración non acollía con malos ollos, e é que tanto nas convocatorias e nos baremos que rexen as convocatorias como nos convenios haxa un lugar para a lingua galega dentro do deporte. Creo que estas son as liñas fundamentais con que podemos resumir esta xornada. Como digo, sempre hai un aspecto de que as cousas non acadan o nivel de normalización da lingua en que a nos gustaría vela situada, pero tamén hai aspectos positivos, aspectos de esperanza que esperamos que no prazo duns anos, cando volvamos outra vez sobre lingua e deporte, poidamos felicitarnos de que algo se avanzou neste sentido. E non quero rematar de novo sin dar as grazas a todos os que estades aquí presentes, sobre todo os que aguantastes hasta a última hora, grazas á Comisión Técnica dos Encontros, destes encontros en concreto, que está formada, naturalmente, non me poño a mí de primeira, pero sí por Gregorio Ferreiro Fente, Valentina Formoso, María Justo, Susana Mayo, Xusto Rodríguez Río, Vieito Silva, Anxo Sobriño e Marta Souto. Decía Gregorio no primeiro día que esta programación foi o resultado de moitas cadeas de correos electrónicos, de decisións, de contradecisións, de discusións, etc.,
pero nun traballo colaborativo que eu lles agradezo infinitamente, porque realmente son eles os que traballan. Eu estou aquí de primeira analista por a obra alfabética de Álvarez Blanco, nada máis. É dicir, eles realmente foron os que programaron estes encontros. Pero estes encontros que son especiais, teñen moitas outras persoas as que hai que agradecer. Sobre todo na parte máis conmemorativa. O traballo do vídeo, nós primeiro temos que agradecer a todos os deportistas que nos contestaron. Nós realmente quedamos moi gratamente sorprendidos porque cando lles mandamos, que a uns deportistas desta categoría lles chegue unha carta duns descoñecidos dicindo queremos que nos gravedes un vídeo no teléfono sobre isto, sobre outro, dixemos, con que contesten 10, esta cousa estupenda, contestaron 18. Por tanto, moitas gracias a eles porque nos contestaron de maneira inmediata e nos puxemos aquí un vídeo que era un resumo de todo, pero agora estánse difundindo, supoño que algúns xos veríades, estánse difundindo os vídeos de cada un deles e son realmente 18 xoias. Por tanto, gracias a eles, pero tamén grazas a Cristina Mouriño e a Manuel Gago que se ocuparon do traballo de facer o vídeo, igual que do traballo da baralla. Logo, ao final, repartiremos as barallas. E o primeiro que saiba como se xoga coa baralla, que avise. A liña do tempo e todo o traballo de documentación para todos estes 20 anos tamén podedes comprender que foi un traballo ímprobo. Aí na liña do tempo temos que agradecer a José Lenz, que está ali sentado ali ao fondo, pero tamén todo o traballo de documentación, tratamento, edición web dos contidos feita por Teresa Navarro e Beatriz Pérez Mosquera. Da traballo de maquetación de moitas cousas, pero sobre todo dos paneis, encargouse Miguel Alonso. Son todos traballadores do Consello, pero podedes comprender, traballaron moi por riba do que estaban obrigados a facer. Naturalmente, un agradecemento ao CDSG e a área de actividades do Consello, que están por ali, aquí teño ao meu lado a Susana, ali está Rosario, pero tamén ali ao final están Rosa e José. E de novo, bueno, pois a capitana. Que sempre nos trae aquí. Moitísimas gracias a todos. Esperamos vervos nos 21º encontros dentro dun ano.